espazo, ninguén pode escoitar os teus berros. A Caixa Negra da Nostromo. No mundo máxico das mans de truco, se queres dar nun trisco a treta e verlo claro non ves, pensa coas mans e non cos pés, pero manda truco nas mans de truco ou teñen vida de seu as mans, mantén os ollos ben abertos, saberás quen o manda máis. Da man prope, virache a man, sei o que máis mandas en chegar as mans. Manda truco, manda e outro máis. Da man prope, virache a man, sei o que máis mandas en chegar as mans. Manda truco, manda e outro máis. Benvidos, benvidas á Caixa Negra da Nostromo. Hoxe saímos da comodidade do piso de Fer, que todos sabemos que está na rúa. Comodísimo, ademais. Comodísimo sitio para gravar e nos desplazamos. Nos desplazamos a un sitio maravilloso, un sitio máxico, porque estamos por primeira vez grabando nun sitio que nos acolle, como é o Museo da Maxia de Compostela. Hoxe acompáñame, como sempre, Fer Liñares. Hola, xentiña. Paco Cortez. Hola, xente. Por certo, Paco, creo que o nome é o Museo da Maxia de Galicia. pero está en Compostela. Está en Compostela. Sí, eso sí. Pero Sí, ben dito. Había que, pues, montar un negocio ahora que se chama Museo da Maxia de Compostela. A competencia. digo, porque igual desastre non se ve, pero eu teño xusto diante o título. Empezamos ben o programa non rendo máis referencias. E acompáñanos Eloi, que é o xerente máxico deste lugar. Sí, señor. E que nos vai a dar unha explicación de que é este lugar e de que relación ten Galicia coa maxia en xeral, así que doulle paso. Pois moitas gracias, moi contento de estar aquí con vos falando aquí deste mundo tan coñecido e descoñecido a vez. Pois sí, este proxecto do museo, bueno, naceu xa hai anos, antes era o Museo de Maxia de Quico Pastur, que foi o que arrancou aquí co proxecto. Bueno, pois agora nesta nova etapa que estou non levando eu, pois propúxome levar o proxecto, convertímolo no Museo da Maxia de Galicia, porque ao final, pois, bueno, Galicia xa en si mesma é máxica, non? Temos aquí toda esta tradición de meigas da Santa Compaña e demais, pero, claro, cando falábamos aquí do podcast, dicía, claro, hai que diferenciar por un lado que é maxia e o que é ilusionismo, non? O que é maxia artística, que en principio que tamén divulgamos no museo, que ao final está relacionado, non? Bueno, este é un espazo onde facemos principalmente visitas guiadas, que hoxe estivo aquí Paco acompañando aquí vendo a experiencia. Bueno, pois un percorrido así pola historia da maxia, con tintes tamén entrando en a maxia de Galicia concretamente, e todo isto pois con xogos de maxia por en medio para ilustrar un pouco todos esos coñecementos e cuestións que imos comentando, e tamén bueno, con unha serie de ilusións interactivas que estivo aquí Paco antes xogando aí, trasteando. Claro, no, a mí non me gusta darlle publicidade a algo sin probalo. E teño que dicir que é unha visita divertida, se pasa o tempo super rápido, é super dinámica, non é un museo convencional, digamos, non é que te poñas a mirar cadros ou fotos de magos ou vídeos, sino que vai ben dinamizado polo camarada Eloi, que nos enseña o funcionamento do sitio. A verdade que está super guai, teño que dicir que Eloi mago 100% aquí, que eu segundo entrei pola porta, o primeiro asaltoume cunha baralla e ali me cascou o primeiro truco, efectivamente. Os magos somos moi pesados, xa veremos que son algunhas pelis, queda moi claro. Eu ainda estou dándolle voltas a cal era o truco por detrás da baralla, porque en plan vímolo dúas veces con dúas cartas distintas e as dúas veces funcionou. O sea, o peor de todo é que eu teño problemas de atención no sentido pues, máis clásico de problemas de atención. Entón escolle unha carta, eu, vale, teño que acordar, 7 de pica, 7 de pica, 7 de pica, 7 de pica. Que era esta, eu, espera que miro, sí,
7 de picas. Paco, creo que era 8 de picas, no? Tú, por lo menos la que fixeches aquí. Fixémolo antes tamén. Era a sota de copas. Claro, está. Claro, porque moito adaptar a Galicia, pero seguimos coa baraxa americana para facer os trucos. Francesa, perdón. Póker, sí. Un pouco por tradición, é algo curioso que me pregunta bastante xente. Ao final, pois non che sei decir realmente o motivo. É unha cuestión así un pouco de inercia, tradición. Si que tes o tema das cores, que para certos xogos, pois ter cartas vermellas e cartas negras é como máis claro, tal, pero... O parecido da pica e o trébol tamén así visual, que tamén pode confundir. Sí, pois a verdade, bueno, tamén as barallas en xeral son de mellor calidade, as de póker, ao final non é a ferramenta, non, que facemos máis, entón, bueno, pero... Pues, a baralla da Caixa Rural Galega tamén é moi válida, para poder máis. Sí, bueno, sin desmerecer, a verdade que as barallas de casino teñen aí un prensa, isto xa son pijadas, como cada un te das súas, pois... Casinos no cine. Casinos no cine era moi guai. Un pouco non, a arte depende, o sea, non é tan dependente non do material, refirme. Por exemplo, ti pensas que serías capaz de facer trucos de magia con unha baralla do Uno, por exemplo? Sí, a ver, hostia, por suposto, poder se pode, teño feito tamén, pero bueno, ao final... Con Magic, con cartas. Era esta sí. a túa carta de terra que escolleras? Teño feito, outro día un rapaz aquí que veu cos cromos de fútbol e dixe, veña, pois vamos a xogar, pero bueno, sempre te saca un pouquiño da, pois é como, joder, que son pianista tamén, pois claro, tens que acostumarte a tocar sempre nun piano distinto, ¿no? Que ten o violín, pois o seu e ten, claro, entón... Porque ahora que dixo de pianista, a ver, escolas de música hai, pero como che chegou a ti a carta de Hogwarts a casa? En lechuza, como todo mundo. No, pois eu os comezos foron con, bueno, un amigo do pueblo, a miña nai de Salamanca, que facía así uns xoguiños, e meu primo e máis eu, que el tamén é mago profesional, empezamos xuntos, pois alucinábamos, ¿no? El insistiu, ai, como aprendes isto, tal, e deixounos un libro, que de feito está aquí na biblioteca do museo, aí o Cartomaxia Fundamental, de Vicente Canuto, ese laranxa que está aí, que é un libro de iniciación, e con eso podemos empezar, logo xa descubres que hai un subuniverso aí onde están, hai tendas de maxia, editoriais de todo, hai congresos onde se reúnen os magos, entón xa unha vez que te vas metendo no mundillo, pois é máis fácil, ¿no? Aquí de feito no museo, por exemplo, temos a sede da Asociación de Maxia de Compostela Máxica, que sí que é de Compostela, e nos reunimos pois todas as semanas, non? Os magos aficionados de aquí de Santiago para pois compartir ideas, ao final tes a xente que te oriente, que te guíe cando estás máis empezando, organizamos actuacións, charlas, cousas así conxuntas. A semana que ven temos unha conferencia dun libro que vai presentar un rapaz, un dos compañeiros aquí da asociación, e nos vai contar un pouco pois todas as ideas que ten publicadas no libro e demais. E logo pois tamén temos a escola de maxia, que é algo que pois sí, hai escolas, non tantas, cada vez máis, tamén un xeito interesante de aprender. Eu aprendín de xeito autodidacta, pero sí que é verdad que intentamos coa escola, pois decir, como podo enseñar maxia como a mí me gustaría que me enseñasen cando eu empezaba, non? E ter alguén que te diga pois por onde tirar, e despois ter a túa autonomía para ti xa despois aprender pola túa conta e facer o que te guste. Bueno, eso, pois andamos con esas cousas. Tamén logo no museo temos esta parte un poquinho de investigación, non? Porque tamén, bueno, moitas veces a maxia é algo como tan atractivo que nestes proxectos de maxia moitas veces se queda en... ao meu xuízo algo un pouco banal, non? Entón, cando collín un museo, dixen, bueno, isto hai que convertilo nun museo, non? Estamos intentando, pois, que haxa esa parte de divulgación, e logo ir adquirindo pezas, sobre todo, tamén de divulgar a maxia que temos aquí en Galicia, porque isto comentaba antes Paco na visita, que a xente non o sabe, que España leva 60 años sendo a vanguardia artística a nivel mundial da maxia. En serio? Sí, os mellores magos do mundo están aquí en España, nos premios mundiais de maxia os magos españois arrasan, bueno... Entonces un premio dice, onde está? Estaba pensando, desde logo, cartos desaparecen todos os días. Eso sí, aí hai tamén outros profesionais dos sobres, estas cousas mentalistas. A cartomancia de toda a vida. Pero sí, Juan Tamariz, por exemplo, que é a gran figura, non, da maxia española, que todos o coñecemos, está considerado, poderíamos dicir, o Picasso da maxia a nivel mundial, o sea, un referente. E o certo é que aquí en Galicia pois tamén tivemos grandes referentes que intentamos tamén dar a coñecer. Un deles pois foi, vamos, así o noso Houdini personal de Galicia, que foi o conde de Valdemar, Manuel Rodríguez Sá, que era un mago, pois xa te digo, da época de Houdini, que, nada, naceu en Portomarín, aquí en Lugo, nunha familia humilde de labriegos, pero de nacer aí chegou a ser coñecido como o rei dos magos e o mago dos reis, porque chegou a actuar para os reis de España, que foron os que nomearon conde, e o tío, bueno, viaxou por todo o mundo, pero estivo en eso, cruzou o charco a Estados Unidos, a Latinoamérica, logo estivo en Japón arrasou, triunfou, e logo hai unha anécdota que sempre me gusta contar, que en Xapón, despois de Xapón, foi a vivir a Filipinas, casou ali,
e chegaron os soldados japoneses a invadir Filipinas na Segunda Guerra Mundial. Cosas que facíamos japoneses. Cousas de japoneses, sí. Son só as súas costumes, hai que respetar. Eso é, hai que... Pois estando ali, claro, chegaron unha noite á súa casa, porque sospeitaban que podía ser un espía dos occidentais, e para matalos a súa familia. E o tío conseguiu librarse porque levaba na carteira, no peto levaba unha foto, de feito, mira, teño aquí, porque a facía antes na visita, para que vexades vos, tiña na carteira unha foto na que saía el acompañado. Ui, achega aí a cámara. Chegamos aquí, para que se vexa, mira, que estaba xunto ao emperador de Xapón, Hirohito. Ostras. Claro, porque el causou tal sensación de, claro, perdonaron a vida, puxeron un cartel na porta e dicir, este intocable, esta é a súa familia, e resulta que o tío en Japón foi tal sensación que foi o primeiro mago da historia, un señor de aquí de Porto Marín, en ser invitado a actuar dentro do Palacio Imperial de Xapón. Guai, increíble. Increíble, verdad? Podía facer, meto aquí a cuña chiste de hai quen fai desaparecer a Estatua de Liberdade, el fixo desaparecer o pavo debaixo do río. Pois sí, e logo, pois tamén, bueno, aquí sempre gustamos mencionar, pois da xeración de Tamariz foi Camilo Vázquez, que foi un tío que naceu aquí en Santiago, ainda agora vive en Madrid, está, vamos, moi en activo, é un tío, xa estos son cuestións máis artísticas, tecnicismos da maxia, pero foi un dos, precisamente, dos artífices dese movimento que se chamou a Escola Máxica de Madrid, que fixo que a maxia española sexa o que é día de hoxe, foi un momento de vanguarda, un dos momentos de vanguarda máis importantes da historia da maxia. Ele en concreto creou o constructivismo en maxia, que, claro, tendemos a pensar cando ves un xogo que onde está a trampa, non? Pero a maxia española, un motivo polo que é tan curiosa, tan engañosa, é porque en lugar dunha trampa utilizamos moitas pequenas trampas moi ben enlazadas entre sí, de forma que é como un muro impenetrable. E eso fai que a maxia sexa engañosa incluso para magos para os magos do Fulás, non? Peran Teller dos magos das Vegas, que teñen un programa que hai que ir a engañalos, os que máis veces os engañan son os españois, en parte gracias a Camilo Vázquez, que desenrolou un pouco este concepto do constructivismo na maxia. Inventou as películas de magos. Inventou as películas de magos de entrelazar cousas que fan cousas con outras cousas. Xusto, pois, bueno, de algún xeito todas estas, de feito, vamos, a día de hoxe a maxia española, pois todas estas cousas de Hitchcock do cine, non? De esta dimensión artística, pois tamén a maxia ten, algo que tamén no museo intentamos divulgar, xunto con figuras como, bueno, con isto xa me calo, pero que hai que mencionalo, o Mago Antón, que todos temos aí un agarimo especial, que foi un referente que fixo moitísimo pola maxia en Galicia. Temos aquí o acuario maldito do Mago Antón, co que case morreu non unha senón dúas veces afogado. Bueno, pero agora tens que contar esa historia, quero decir que... Pois, bueno, así resumo, pero isto é unha maldición. Case morreu con Galloso mirando. Con Galloso aí, sí. Que situación. Pois o Mago Antón facía este era un escapismo que facía, que popularizou Houdini, non? No século XIX, principios do século XX, que xa falaremos despois destas películas que ambientaban, e o Mago Antón dixo, pois cúndeme facer tamén poñer a vida en risco sempre, rompe un pouco a monotonía, non? Entón ele comezou a facelo no ano 80. É curioso porque cada 10 anos pasaba algo. No ano 90 grabou un especial na televisión de Galicia, como os que facía David Copperfield na época, que de feito Antón facía os espectáculos máis tochos de Europa nesa época. Os de maior orzamento foron os do Mago Antón. Nunha carpa de circo que mercou a familia de Italia, estaban grabando este especial de televisión, a metade xusto do espectáculo facían o escapismo. E de pronto, cando levaba xa soltarase das esposas, en canto estaba a puigues de sair, quedou atascado na metade do acuario, non podía nin subir nin baixar, botou a última bocanada de aire, tiveron que subir os axudantes a collelo dos pés, sacalo para fora, e mellor, bueno, que Antón este en este punto de xenio tráxico claro, despois veu o director da cadea e dixolle, bueno, non pasa nada, Antón, ti, des que xa o reanimaran, dixo, descansa, e xa outro día rematamos de gravarse en público, e xa o editamos, e dixo, como que sen público? Non. Eu saio, está aí xente esperando, pero me Antón, que case morres. Non, eu saio, pois o tío cambiarse de roupa, saiu e rematou a segunda. O que me extraña que co espectacular que era o tipo non tuvera pensado ter un axudante con un mazo. Sí, algo así, ¿verdad? Sí. Bueno, de afogar, por lo menos. Bueno, como decimos antes, dos erros se aprende. Como corre nunha das pelis das que falaremos hoxe. Xusto, efectivamente. En varias. Esa peli copiaría a escena o Mago Antón. Estaba vendo o especial do Luar en Estados Unidos e dixeron, mira, vou facer isto. Sería de hecho. Sí, igual outra das outras, porque hubo, claro, despois pasaron outros 10 anos e chegamos ao ano 2000, que foi o Congreso Mundial de Maxia en Lisboa. Os magos reunímonos en congresos e ali estaban, pois, miles de magos. Claro.
Mira, hai miles de magos, sí, eso é así, o sea, nas esquinas coas cartas, outro coas monedas, un mundo friki non vos facedes idea. Bueno, estaba ali o mago Antón actuando nunha gala diante de miles de magos en Lisboa, presentaba, bueno, organizou no Luís de Matos, de feito, o congreso. E de pronto, cando se botou de cabeza o Acuario estallou en 1000 pedazos, saiu toda a auga, mollou as primeiras filas, a xente alucinando, pero o máis... Se está aplaudindo, en plan, Dios mío, que a xente non sabía, realismo. pero claro, nin tempo a reaccionarlles deu, porque pasaron como 3 segundos. O sea, tío, meteuse de cabeza, estallou o tanque e de pronto non só non se cortou, non se mancou, que era para facerse cargar a cousa, sino que de pronto, tío, levantouse e xa estaba solto. E batiu o récord de 3 segundos en facer o escapismo do Acuario. Fixo, ¡tará! Soltouse do susto. Sí, pois o de Antón e de lenda. E logo a terceira, que xa esta sí que vin eu en directo, teño aí de feito o programa do Nacional, cando ele organizou en 2010, pasaron outros 10 anos, e o mago Antón gustaba, un tío que é moi listo a nivel de marketing, e dixo, aquí hai unha narrativa para explotar. Entón dixo, pois vamos facer estrenar o congreso con A maldición do Acuario. Entón, pois montou unha torre de Hércules, ali con Galloso de presentador, como decía Paco, e montou ali o Acuario, estaba aí pensando que se vai nos morrer, porque puxo os vídeos dos accidentes anteriores e todo o rollo, e ali sí que conseguiu salvarse, e parecía que rompera a maldición, ata que de pronto, pasaron outros 10 anos, no ano 2020, abriu este museo, como decía, o Museo da Maxia de Kiko Pastur, e de pronto unha noite chámame Kiko, dime, Eloi, vai correndo ao museo, que se inundou o museo. Como? Eu vin correndo, mira, baixaba por esta rúa de aí, e o primeiro que vin foi que por debaixo da porta saía un río de agua con cartas que baixaba a alcantarilla. E entrei aquí, estaba que agora temos aí o panel informativo, pues esa parede rachou por completo, saiu toda a auga, unha tonelada de auga, que estaban as mesas volcadas, os libros mollados, todo isto inundado. Miramos as cámaras de seguridade, o dixen, Kiko, non tes as cámaras? Pois mira, a ver, fallaron as cámaras de seguridade esa noite, o cal non sabemos o que pasou. Foi o espírito de Houdini que se manifestou aquí, chamamos foi a un Antón. mago rival. Xusto, primeiro chamamos a Antón para dicir, estás vivo ou foi que morreches e o teu espírito apareceu? E non, estaba todo ben, así que ahora, pois no ano 2030, veremos a ver que pasa con Teño unha Acuario. hipótesis. Foi Antón que fixo unha visita con un bigote de pega, para que non o conocerades, e foi acercándose ás cámaras. Dixo, non pode ser que pase outros 10 anos e non pase nada, hai que facer algo aquí. Ollo 2030 que está aí a volta da esquina, como que di, Pero molaría que vedes o río este de cartas, por debaixo da porta, agachaste, escolles unha e lle preguntas a alguén, esta era a túa carta, non? Sería boísimo. O policía local, era este. Cabeleiro os datos, por favor, que temos aquí a famosa unha persoa. Sí. Bueno, vamos falar entón do de maxia, a definición de maxia artística, ou crees que xa xa máis ou menos... Sí, si queredes, claro que cando falaba con Paco, que dixome de facer o gravar o podcast con vos, dixo, vamos, encantadísimo, aparte, sabedes que a mí encántame dar a coñecer o mundo da maxia, pero claro, que a maxia, como decíamos antes no xogo, porque claro, está a maxia como algo máis esotérico, igual o que nos ve a cabeza o mundo de Harry Potter, non? Cando pensamos no cine a maxia, que sí que logo ten paralelismos coa realidade, porque eles, por exemplo, tiñan o Estatuto Internacional do Segredo, porque contaban que, claro, os magos perseguían a Inquisición, que isto pasou de verdade, e por eso, pois por eso antes vivían todos xuntos, pero de pronto os magos por eso teñen ande en 3 cuartos, 9 3 cuartos, estas cousas, e viven separados dos muggles, non? Pero claro, despois está o que é a maxia artística, a maxia que vemos cando vemos a un mago actuar, que algo que tamén ten toda a súa tradición histórica, non? Que aquí pois no museo tamén contamos un pouco. Realmente as orixes sí que se ligan máis a ese punto máis esotéricos, porque os primeiros magos eran os chamanes, que utilizaban os trucos de maxia para os rituais, non? Entón era algo que permitía que a xente conectase co sobrenatural, porque a maxia ao final imitaba o poder dos deuses, non? Entón era un momento onde o ilusionismo como tal non se concebía, era maxia real. Como as representacións teatrais en eventos religiosos. Xusto, de feito, bueno, comentaba outro día que unha peli que para min reflicte isto moi guai é o Príncipe de Egipto, non? Que está a figura destes dous, os sacerdotes do emperador, que fan trucos de maxia, onde cando transforman aí os bastóns en serpes ou fan estes milagres que, bueno, despois ponenche que Moisés facía o milagre, que ese era o milagre bo, pero realmente era o mesmo. Quero dicir que Jesucristo era un mago, era un ilusionista, non? Quero dicir, os trucos realmente eran pues, formas de demostrar ese poder divino, de demostrar que para que a xente de verdade conectase con eso e creese no que estaban vendo. Eran eses rituais religiosos ou paganos, según por onde os vexamos. Teño que facer un pequeno inciso, e é que o museo está tamén diseñado como a xente está paseando por Compostela, entón de vez en cando ves alguén que ven a acercarse a ver que hai nestas ventanas, porque temos o
o mago colgado dentro da tal, unha villa que bota auga e tal. Entón estamos grabando e a peña está se acercando ás fiestas Ventanas, a sí, mirar que diantres. Recordame un pouco, vos acordades vos de El Informal, que tiñan como un cristal e Cristal, había peña xente pelotonada detrás. detrás, non? Isto Sí, sí, sí. unha estrela, Sí, de feito, vamos, teño pendiente gravar un vídeo, poñer aquí un móvil a gravar en timelapse para as reaccións da xente mirando a villa que flota, porque de verdade que ves a xente facendo os gestos de no, hai un fío, hai un non sei que, está ben. Pois sí, como decía, bueno, eso, a maxia descende deses chamanes e ao final, aínda que a día de hoxe sexa outra cousa moito máis inocente, máis blanca, conecta de algún xeito con eso. Bueno, de feito tamén, outra figura da maxia que comentaba con Paco é, pois no Señor dos Anillos, non temos aí a Gandalf como gran mago, que realmente nas películas sí que se cambiou un pouco, pero nos libros realmente era máis chamán, realmente, o sea, a cousa que facía era de como de conexión coa natureza, tiña un coñecemento da natureza, pero non lanzaba hechizos como en Harry Potter, senón Nas do Hobbit, sí. prendía piñas. Ese é o gran Justo. truco, Ese é o gran truco. todo o libro, que é prender unhas piñas Claro. e tiralas. Claro, aparte, como que isto xa Gandalf tamén é moi o rollo do que xa despois se vai convertindo na Idade Media os prestidigitadores, non? Que iban, pois como Gandalf, no seu carromato, ele iba cos seus fogos artificiales, coas súas cousas para vender, non? Era un pouco a figura do charlatán, que os magos, claro, nesa época, pois, de feito, non se chamaban magos, porque eso, a Inquisición, todo o que tivese que ver... De feito, os inquisidores vivían xusto aquí enfrente, en Santiago, dixo Suso Martínez, e digo, mira, un mago vivindo enfrente dos inquisidores, imagínate. Pois claro, por eso eran estas palabras de enseñaba antes a Paco aí os libros de xogos de mans, o arte de facer diabluras, física recreativa, e chamaban a maxia, ou prestidigitación, que é o arte dos dedos rápidos, porque era un xeito de quitarlle ese aura esotérica que sabían que lles podía costar a vida. É que hai un momento histórico no que se mistura tanto circo como Sí, claro. como os gitanos, como os gabinetes de curiosidades de enseñoche pois unha cabra con dúas cabezas. Total, sí. Ostras, acabo de flipar porque nunca fixera a conexión, claro, que prestidigitador é dedo rápido. Claro, presto, digitación, claro. Sí, no, a mí para- pasou igual, sí, tampouco me decatara nunca. Sí, sí, a man é máis rápida que a vista, decían. E precisamente era como, claro, poñían o foco en que é habilidade de mans, non é pactos co demo nin cousas raras, non? E sí, logo a maxia, claro, foi moi... Pa fogueira con ese que é máis rápido que a mí. Da igual, Mira eres que máis ben toca rápido. flauta, que Mira como vale. corre. Mira como corre, sí que era rápido. Sí, como excusa, verdad? Pois sí, pero logo, claro, a maxia, efectivamente, foi nesta época, era como que estaba moi ligado a outras cousas, e logo incluso no século XX, que isto, despois falaremos de alguna peli que reflite moi ben isto, ¿no? Pero tivo a súa época dourada no século XIX, que foi a época, pois eso, de, bueno, Robert Houdin, os grandes magos do Thurston, despois a época de Houdini, e despois, por eso, esta película do último gran mago, porque no século XX, de pronto, a maxia perde eses espazos onde se presentaban os teatros e pasa a estar no circo, nas salas de festas, por eso tamén ten cando, por exemplo, no comentabas antes vos dos congresos de maxia, cando facemos o concurso hai unha modalidade que é artes afíns. E aí vai xente que pode facer malabares, ventriloquía, faquirismo, o que sexa, que son artes que compartiron moito coa maxia nestas épocas, claro. Unha pregunta que che quería facer antes de que nos metéramos co tema do ilusionismo no cine. Sí. Xa que comentache antes a Asociación de Magos e tal, que fechas e eventos, se queremos ver maxia en Galiza, temos que ter anotadísimo sí ou sí na axenda? Pois, home, a ver, bueno, o museo está en funcionamento todo o ano, salvo cando pechamos unha vez por vacacións, e logo, pois, bueno, se queren concretamente do museo consultar na web, temos intención de ir programando espectáculos, sobre todo de maxia de preto, que non hai tantos espazos habilitados para facer, de traer, porque, como os dicía antes, temos os mellores magos do mundo aquí en España, moitos son amigos, un mundo pequeniño, entón queremos empezar a programar aquí espectáculos de maxia de preto co seu fío conductor, coa súa introspección artística, e que é moi interesante de ver como disciplina que estamos acostumados a ver no teatro, pero igual non estamos acostumados a ver un espectáculo inteiro de maxia de cerca, con cartas, monedas, con mil cousas, non? E logo, pois aquí en Galicia temos a sorte de que hai moitos eventos. Bueno, aquí en Santiago está o Festival de Encantos en Compostela, que se fai en outubro. Tamén están, a nivel autonómico, Galicia Ilusiona, que o Galicia Ilusiona creo que tamén en esas datas, en torno a... Bueno, sí que no outono, non sei se van cambiando tamén as datas en función do ano, e logo Pedro Volta organiza o Galicia Magic Fest, que tamén trae así un rollo moi Got Talent, ¿no? Con magos aí moi espectaculares, moi televisivos. Tamén temos festivais como o Lugo Máxico, que organiza o Mago Antón, que é dos festivais máis lonxevos de aquí de Galicia.
Bueno, tamén aquí o que estamos intentando, comentaba antes a través do museo, é que non sexa algo tan estacional, non? Entón, por exemplo, facemos un ciclo que é o A Velas Ainas, sesións de maxia nos recuenchos de Compostela, Que guapo. que facemos, pois aí o que facemos é como jam sessions de maxia, non? De xeito que non sexa todo ver maxia en teatro, senón que podes ir, pois aquí o fixemos no Camalea a última vez, vamos facer na Casa das Crechas o 3 de marzo, por exemplo, unha vez ao mes, a idea é facelo itinerante, non? Cada vez nun local distinto, para que do mesmo xeito que en Santiago, que é unha cidade moi viva culturalmente, pois podes ver jazz, poesía, impro, de todo, pois que a maxia teña tamén o seu... Maxia de taberna, digamos. Eso un pouco, sí. Que bo eso. Sí, pois igual que hai as jam session que ti podes ver a Berrábade tocando no teatro principal co seu trío, igual ao día seguinte ves na Borriquita facendo un rollo máis experimental colaborando con non sei quen. Pois isto é un pouco eso, o espazo onde máis probamos cousas novas, xogamos máis co público, estás aí tomándote unha caña mentras estás vendo un show de maxia con varios magos e tal. Que guapo. Mola. Pois eso, bueno, pois eso é un pouco así a introducción do que é a maxia escénica, que de feito penso que tamén como para enlazar co tema do cine, comentar tamén que algo que, bueno, moita xente coñece, pero outros non, que realmente o cine é fillo da maxia. Que Méliès, que foi Georges Méliès, non? Que foi o pai do cine, que creou o cinematógrafo, pois era ilusionista de profesión, de feito era discípulo de Robert Houdin, que foi o primeiro gran mago, comprou o seu teatro, que foi onde proxectou as primeiras películas, e o tío realmente non foi moi avispado, porque as primeiras películas que facía realmente eran como xogos de maxia. El deu-se de conta que podía facer cortes de cámara e cousas, entón vendelo como algo real, e o tío tivo gran éxito, pero despois chegaron os Lumière, que foron os que dixeron, ostras, isto é para público de masas, e foron os que viron o potencial do cine, pero realmente o cine, as súas orixes están na maxia, no ilusionismo. Eu que iba a decir, non? Pero de feito, o que te acabas de decir, que as primeiras... Foi o primeiro xogar co decorado e co sí, pero bueno, que é curioso que das primeiras cousas que se rodaron cinematográficamente foron precisamente trucos de maxia, non? Efectivamente, sí. Eles veían non como potencial de contar historias a través do cine, senón de reflectir a realidade, pero podendo editala e cambiarla. Claro, facendo unha fantasía ainda máis grande. Claro, era para eles era un truco, igual que podes ter unha técnica, unha baralla trucada, pois un corte de cámara. Sí, ten en conta que o cine non deixa de facer tamén unha... O sea, sempre se fala da ilusión de movimento, porque o cine ao final son frames estáticos, claro, que pasan moi rápido un detrás do outro, dicir, a propia base é unha ilusión, ti non estás vendo unha imaxe en movimento de verdad, estás vendo fotografías repetidas moi rápido unha tras a outra, é un pouco, non, o rollo que sempre se di que realmente a maxia está no ollo de quen mira, non? máis que no que se está facendo. De feito, irónicamente, así recentemente deuse un pouco agora o camiño inverso. Hubo un mago, Gaby Pareras, que para mí é un dos grandes referentes a nivel internacional, a nivel teórico, e el fala do concepto de recuperar a mirada do espectador, e el fala da montaxe mental, que fai, comparando co cine, le dicía, ti cando estás no cine, fas unha montaxe, non estás vendo todo tal cual é, senón que estás vendo que planos colles que expresan, e el fala de que nós os magos temos que intentar facer o mesmo coa mente do espectador, que el faga a súa montaxe, e nós temos que ter claro cales son os planos que está visualizando o espectador para construir esa ilusión do imposible, efectivamente. Bueno, pois falamos de cine logo. Sí. Que si non... Eu podo tirar horas aquí falando de maxia, pero sí, veñamos a falar de cine en principio. Nos encantados tamén, Sí, que si non nos expoñémonos o comentario de sempre de YouTube de o programa empeza no minuto non sei canto. Total, sí, a verdad. Desta vez non creo que pase. Verdad, Linkin Ghost. No, porque, a ver, neste programa, a diferencia do habitual, en vez de ser nós esbardallando de películas que vimos, por lo menos estamos aprendendo algo. Quero dicir, bueno, hai un poquillo máis de base que nos programas habituais, teño que dicir. Pois gustaríame comezar este programa con unha triloxía da cal solo vin as dúas primeiras películas, o sea que comezamos ben, que son as de Ahora me ves, que xa as comentei con anterioridade, pero volvín a saber para este podcast. Volvín a saber e collínlles cariño. E collínlles cariño porque decidín ignorar que a película me pode contar algo sobre maxia e decir, vou a ver esta película como unha cousa de ficción divertida nas que as cousas pasan e punto. E é super divertida. O sea, a primeira xa comentei que hai un momento no que o investigador se persegue a sí mismo. Non fagas spoiler. Non hai necesidade de facer spoiler. No, pero hai un momento que, aínda que deixes que a película te leve, hai un momento no que o investigador, o sea, o malo, casi morre. Bueno, xa digo spoiler. Non feito spoiler, deixame que o conteo. Hai un momento que a mí o que me fastidia da peli, que parece que o guión é trampulleiro. Sí.
A que me refiro un guión trampolleiro? Parece que foron escribindo segundo iban facendo. Ti non podes facer un xiro de guión que contradiga que entre en conflicto con cousas que pasaron anteriormente. Ti tens que manter unha verosimilitude dentro dunha narración. Non é, moita xente di, é unha peli que máis dá, pero non. Hai unhas reglas do que é unha boa narrativa. E eu penso que cando estableces unhas cousas e as contravés en beneficio da sorpresa do espectador, que estás facendo trampa. Sí, ou incluso estes xiros de guión, ao final o que mola é cando sintes, non, que os ingredientes estaban aí, ¿no? Dices, estaba todo á vista, e agora cando, ostras, pero cando de pronto ahora te destapo que había detrás un non sei que, dis, bueno, vale, cabe calquera cousa, ¿no? Pero é que fixen... Son as películas cando ves a segunda vez, o sea, esas películas as que fan ben o xiro de guión son que cando fas o segundo visionado disfrutas porque igual o máis, claro. É todo coherente porque dice en plan, joder, estaba aí, claro. Pero é como como Club da Lucha, que a ves por segunda vez e dices, mira, o Sexto Sentido. Sí. Esas dúas. O Sexto Sentido é un exemplo clarísimo de película que dis, ostras, si estaba aí todo o tempo. Si literalmente empezan dicindo o que pasou. Total, sí. Total, que volvín a ver, ahora me ves, e decidín facer un pouco de investigación e, claro, vin quen era o director, que é un tal Luis Leternier, que contaba así, non vos sirve de nada, pero se vos digo que é o tipo que fixo A Todo Gas 10, Lupin e a Gente Contrainteligente, dis, vale, non teño que aplicarlle ningún tipo de lógica a esta película. Teño que sentar e mirar para ela. A Gente Contrainteligente é a de Sacha Baron Cohen? Sí. Sí. Moi bo chiste, ten un chiste moi bo esa peli. O chiste das gordas, dis. No, ese tamén está ben. O que pasa é que un chiste que só funciona en inglés, que bueno, agora que menciono conto rápidamente, que o tipo pensa que... O sea, o tipo metes en un sitio de masaxes, el pensa que é un sitio onde teñen retidas a mulleres para violalas, non? El pensa que descubriu un rollo de trata de mulleres. E claro, ali, como está noutro país e non lle entenden, ele empeza a borrar, veña, todos sodes libres, non entendo o que lle están dicindo, e de repente aparece un tipo que o terapeuta, entón ponlle ten unha lapela aquí no peito que lle pon therapist, e ele the rapist. Aí está o violador, aí está. Yo moita gracia ese chiste. Está ben. Pero bueno, o resto a ver, esta peli de Ahora me ves uno é Ocean's Eleven, pero con magos. Básicamente, sí. Básicamente, o sea, e sin explicación plausible. Pero hai a escena de I'm in ou non hai a escena de I'm in? Hai unha escena, a ver, a película empeza con que unha persona tapada cunha capucha empeza a reclutalos con cartas do tarot e a prometerlles que hai unha sociedade secreta que son como os masóns dos magos. Ollo, creo que el ojo, sí. El ojo que despois se la suda durante a trilogía, que carallo é un MacGuffin, total. Total, que para montar un espectáculo. Entón preséntache o hipnotizador caído en desgracia que vive de meterlle da doblada a cornudos para que lle paguen máis e non se entere a muller. Hai unha rapaza nova que se desvinculou do mago que asistía e montou un espectáculo e que fai un espectáculo dunha caixa de auga na que caen pirañas, tal como o mago Antón, pero en chica, non? E pois hai un que é o mago, digamos, o guaperas que vai de chulo pola vida, que vai de ligón, sabes, fai o rollo este, esta la carta, non sei que tal, e se leva unha chorba para a casa e aparece a carta no bolsillo, deixa a tirada e a tipa dicelle, pero me vas a dejar así? Dice, no, ya te llamaré ya, pero si no te me has dado tu nombre, dice, soy mago, ya lo encontraré. Un rollo, sabes? Eso fixecho alguna vez. Eso sempre. Eso a mellor frase de todas. Total. Total. E logo chamando 11-8-11. Mira. Aí cando che pregunta, ti coa maxia ligas, dis, a veces é ligar a pesar da maxia. Ten cousas boas esta película. Ten a Morgan Freeman facendo do personaxe destapador de magos. Sí. Que fai moi bon papel Morgan Freeman. Temos a Michael Caine facendo de Michael Caine. Non será a última vez que falemos de Michael Caine esta noite. No. Temos a Mark Ruffalo tamén por aí, son todos Repartazo. Woody Harrelson, sí, os que estaban de moda no momento facendo de magos. Para min Woody Harrelson está de moda sempre, moito me gusta de é unha moda tipo Guadiana. Porque está uns anos, desaparece, volve a aparecer, desaparece, é así un actor guadiano. A mí que me gusta, os ingredientes son vos, despois sí que é verdad que película decías ti, hai que vela con mente de
Pero Peli palomiteira para pasar o rato. hai un momento nos que os teñen na comisaría que distin, por moito que máis tralla, hai un momento no que están facéndolles os magos están puteando aos investigadores. E no momento dado un ten unhas esposas postas, fai un xogo de mans, ponlle ao investigador e unha Coca-Cola que puxo un dos investigadores encima da mesa, ten a chave para abrir as esposas. A ver, me creo a parte de darte quitado as esposas e poñerlles o outro. É que é curioso porque hai varios vídeos que che pasei no seu momento de magos reaccionando aos xogos que fan nas pelis, non? Porque hai algúns que son fantasía absoluta, hai outros que son reais, de feito comentaremos despois, porque hai algunhas pelis que son moi fidelignas e os xogos que se fan son reais, e hai outros que hai un punto intermedio, non? E pasa con isto, por exemplo, eso que comentas, das esposas, pues, bueno, sí, a ver, por moi mago que seas, ir ao FBI e soltarte, igual complicado, pero, por exemplo, isto de que aparezca na lata é un xogo que se suele facer con unha moneda. Que ti colles unha moneda e atravesa dentro da lata, escoitas que está dentro, abres a lata e está dentro. Claro, facelo así, improvisado, nese contexto e cunha chave, bueno, igual non é real como o fan, pero son xogos reais. E logo incluso que as personaxes dentro deste rollo, claro, o que días ti, no, este rollo Ocean's Eleven, non de coller o que sabe desencriptar a caja, non sei que, o hacker, o da caixa forte. Pois aquí, hombre, está interesante que ese rol o cumplen como especialidades do mundo da maxia, non? Porque está a rapaza que fai escapismo, o ilusionista clásico, logo está outro que hai un momento que é como manipulador, que son os que fan aparecer cartas no aire, e un momento que empeza a tirarlle cartas a outro aí como arma como que aí está pegando tiros, como que é que moi tiran un divertido. chacus, claro, e logo o hipnotista, o mentalista, non? Entón, e logo está o que destapa os trucos que tamén, pois era algo que James Randi ou Houdini no seu día, pois facía, non? Desenmascarar a peña. Entón, sí que colleron como roles así do mundo da maxia a hora de montar así os personaxes da historia, non? Que está interesante. A miña conclusión desta película é que tes que coller como cando vas a un espectáculo de maxia. Non intentes saber que está facendo o mago. Tú divírtete con que che apareceu a carta. Sí. Déxate engañar pola película. Este como din, bueno, na peli de Truco Final, que xa falaremos despois, pero que din, ti non vas ver o truco porque en realidade non queres velo, non? Exactamente, esa é unha reflexión moi bonita da que fai. Eu quería preguntarche, o papel de Woody Harrelson nesta peli é o do mentalista, non? Esa é unha disciplina que existe, verdade? É moi peliculeiro. Sí, non é real. O sea, de feito, a ver, hai que A diferenciar. mí hipnotizaron unha vez, teño que confesar. Claro, que hai que diferenciar entre o que é a hipnose e o mentalismo. Son cousas diferentes, non? E ambas son reais, pero ao final o mentalismo non deixa de ser maxia, o sea, é maxia, pero onde a ficción que plantexas ten que ver coa mente, non? Que podes adiviñar o pues, Anthony Blake, non? Aquí en España é como Derren Brown en Inglaterra, a imaxe que temos, pero realmente é maxia. O problema é que moitas veces, claro, ten este aura de que resulta tan creíble que a veces temos dúbidas, non? Se realmente é real, ti cando ves un mago, pois sabes que non se transportan as cartas, non sei que, pero cando ves un mentalista, tes dúbidas. E logo a hipnosis é outra cousa, eso é suxestión, eu fixen no seu momento tamén, entraría dentro de que dicíamos antes das artes afíns, non é maxia, porque realmente non estás facendo unha ilusión dun imposible, é real o que está pasando, e aí o que faz é condicionar ao inconsciente, a percepción, para poder, tamén está un pouco aí o tema de realmente non se controla a voluntade, que isto é algo que tamén polas pelis nos ven un pouco a veces como de fai isto outro. Ti non controlas a voluntade, senón que controlas a percepción. Que tamén aí, bueno, podes dicir, claro, non lle pode dicir a alguén pégalle un tiro a este, pero si lle pode dicir toma unha pistola de agua, molla a esta persoa. Eso, sen necesidade de que me contes o truco, isto consistirá, eu entendo, en grande medida en saber ler moi ben as expresións faciais igual de outra persoa para saber por onde tens que tirar, algo así, Sí, ao final A miña experiencia sendo hipnotizado, porque fomos a un congreso pero, de... Escoita, pero deixa contestar a pregunta, despois conta a historia. No, pero bueno, sí, hombre, tamén é interesante desde a perspectiva de vivilo, non? Pero ao final o máis clave na hipnosis é bueno, eso é a suxestión, eso ten que ver, hai un punto de autoridade, por exemplo, eu lembro-me falando con Anthony Blake unha vez que ele me decía que igual pode sonar isto pretencioso, pero digo enténdeme desde que o sentido digo, a mí é máis fácil hipnotizar a alguén que a ti, porque eu son Anthony Blake. Que me quería decir, non era de flipar, se quería decir, a min coñécenme como hipnotista, e iso é unha parte moi importante da suxestión, se ti sabes que este tío, xa te estás predispoñendo ti mesmo a hipnotizarte, ao final é o mesmo que, por que é diferente ver unha película de medo solo e coas luces apagadas de noite que vela acompañado que igual hasta te dá risa porque estás sumerxíndote de outro xeito no que estás vendo, non? Entón ao final a hipnose o que plantexa é ir propoñendo unha serie de
órdenes hipnóticas, digamos, pois vas a te xuntar os dedos, as mans, e ao final hai un proceso de retroalimentación que o teu inconsciente está dicindo, joder, díxome que se iban a xuntar as mans e se xuntaron. Entón agora, se me di que se me vai pegar o pé ao chan, vaiseme pegar, e así vas escalando hasta o punto de decir, pois mira, pois agora estás ti solo aquí, digo, che Fernando, estás solo aquí, estamos de pronto non los tres, eu collo esta botella, ti estás vendo que está flotando no aire cando realmente ti non me ves, non nos ves a ningún. Entón, claro, o nivel de capacidade de controlar a percepción é brutal, que parece moi peliculeiro, pero cando ves realmente, ves a un, pues eso, cando te hipnotizan e te esqueces do teu nome, dixo, joder, que isto é moi heavy, o sea, sí, sí. Eu a experiencia que tuvera co hipnotismo foi nun congreso de xogos de rol, que un dos tipos que daba charlas era hipnotista, que daba espectáculos por aí adiante, e decidiu abrir en plan, os que queirades probar o hipnotismo, vides. Entón, éramos 5 ou 6 nunha sala, baixaron a luz e tal, e eu fui hipnotizado, pero divertime e en todo momento era consciente do que estaba facendo e en todo momento sabía que era un xogo co hipnotizador, que eu entraba dentro de aceptar a premisa que el me estaba Claro, facendo. de feito, esa é unha das cousas que están como máis mitificadas, por eso dicía o da vontade. Unha regla básica de hipnose non a hipnose é autohipnose. Quer dizer, se non queres que te hipnoticen, non te van poder hipnotizar, non? Tens que ti ter unha predisposición, deixarte levar, e chega un punto onde empezas a dicir estou non facendo eu porque quero ou estou me deixando levar e chegas a un punto onde se disocia. Eu en todo momento sabía que estaba baixo o meu propio control. Claro. Se non quería ladrar, non ladraba, pero parecíame tan divertida a situación que tirabas pa diante a xogar o asunto. Sí, sí. E cando che dice, que ti notizo eu, sí. Isto, no, bueno, por un pouco de actualidade, estou me acordando agora que se queda eso da hipnose, bueno, non sei se seguiches este reto que lanzou Jordi Wild, Sí. Que bueno, Jordi Wild, pois que non coñezan, pois é un youtuber Un flipao. que ten un ou dous seguidores máis que nós ten. Sí. No, Todos bueno, galegos tamén. obviamente, bueno, Jordi Wild lanzou como unha especie de reto de a ver que alguén non creo na hipnose, aposto non sei cantos cartos a que sexa capaz de... Sí, pero la parte dicía como pero xa vos anticipo que eu non me vou deixar. Pois, vas jodido, decir, no, de feito, sí, é algo que eu digo sempre, non creo na hipnose, bueno, podes non creer na gravidade que existe, quer dizer, a hipnose é unha realidade, existe, hai uns procesos mentais e neurolóxicos que son os que influen aí, non ten máis. A cousa é eso, se xa dis, pero para que te hipnoticen tes que querer, o que decía Paco, se ti non entras no xogo, se ti non te deixas levar, pois non vas poder, porque ao final eres ti o que te autosugestionas a ti mesmo cun guía que hipnotista que che vai... Eso é como que suspende religión. Eso estás adrede suspendendo religión. Pues o hipnotismo igual. Non me quero hipnotizar. Pois non te van a hipnotizar. Total. En la segunda parte ten tamén esta... A segunda parte ten algo moi gracioso. Bueno, tamén mirei quen dirixía a segunda parte. É un tal John M. Chu, que fixo Wicked, G.I. La Venganza. Son as dúas grandes. G.I. La Venganza. G.I. La Venganza. Ostras, esa pensa que non a vin. Pues será a pero segunda Wicked a min gustoume tamén. Mira, tamén toca un pouco o tema de hoxe, Sí, a peli de Wicked. sí. Mago de Oz, todo o rollo. Sí, sí. Claro. Este incluso máis mala que a anterior. Preséntanos unha empresa malísima que é como Apple, pero ficticio, porque non lle deixarían dicir Apple, e entonces xuntanse os... O logo é unha pera mordida. Sí, Unha landra, como aqueles que fixeran os teléfonos móviles en Extremadura. Extremadura. Eso sí que fora un truco de É magia. increíble, sí, prestidigitador. Bueno, total, que se xuntan para darlle o pau a esta empresa, non consiguen darlle o pau porque hai un mago moito máis mago que o supera, e de repente acaban en China, concretamente en Macao. Que recordemos Que- o único sitio de China onde se fala portugués. É o único sitio, e no único sitio no que está permitido apostar Ajá. de todo China. Entón, e hai unha págase en cousa, eu patacas. tenho unha amiga que foi que Págase en patacas. Eso é certo. É O sea, que a moeda de a moeda Macao é é a a pataca. pataca. Sí, sí, non é unha broma, págase en patacas en Qué Macao. maravillas esto. Qué Porque non maravillas. sabía, porque non tiña esta información. Entón, Macao é como Las Vegas chino, digamos. Pero con Eu- patacas en lugar de... Sí, eu con Istanco Eu e teño unha aposto aquí conocida- 1 millón de patacas. Eu descubrí Macao non por esta película, sino por unha coñecida que conocí en Barcelona que despois dun viaxe de ayahuasca, a ayahuasca díxolle que Joder. tiña... Non, a ayahuasca, no seu viaxe de ayahuasca díxolle que tiña que irse a Macao a ser actriz. E ali se foi a Macao a ser actriz e contoume eso, que os hoteles e casinos teñen as habitacións con rexas e ventanas con rexas porque os chinos todos, en canto ven que alguén no pueblo ten suerte, dicen, boa, este é o sorte do pueblo, xuntan todos os aforros
e mandan a Macao a apostar. E claro, cando chega a Macao, pues resulta que la casa siempre gana. Entón había un alto nivel de suicidio de chinos de pueblo que iban a Macao a apostar. Pero qué maravilla. Maravilla. Esto da para guión de película tamén. sí. Sí, eu estaba pensando que isto en Cine Europa calquera ano vémolo, Bueno, total, que eles escapan do sitio no que tiñan que escapar, danche unha explicación despois de que fixeron para chegar hasta a China sin darse conta, unha explicación de mierda, pero super divertida. Tede cuidado que as luces estereoscópicas. Eu os digo que aquí entras nun pub en Santiago e cando te das conta son as 6 da mañá e estás no Carqueixo. Tennos pasado. Total, que cousa graciosa desta película. De repente aparece o outro mago. Quen é o outro mago que introducen de repente? Harry Potter. Coñen a Daniel Radcliffe e dice: tú, que fixeche de A mí mago parece un famoso?" putazo. A mí pareceu- Cando vi que estaba en de reparto repente- dixen golazo pola No, escuadra. eu non mirei o Moita reparto gracia. ni nada. Eu estaba vendo a película, tal, estaba comentando ca miña parella e, moraba muitísimo que ahora meteran, eu que sei, a Harry Potter ou a Fixeches ou a- unha predicción ti tamén de ou a, mentalista. sabes, sí, porque está aí, quen pode ser o siguiente? Estaban collendo xente famosa e digo, cal foi un mago famoso? Claro. Non min a terceira dixen, na terceira, o que pasa é que non hai moitas pelis de magos últimamente. Pero, seguro que Paco, fan o mismo non me efecto. digas máis. É o clásico papel que Daniel Radcliffe dixo fixen isto para non encasillarme, para que o público me vexa no registro. Ou Esta película. Elijah Wood dixo que non, Dixo así que que non. me chamaron a min, non? Exacto, era outra opción. Isto estalles pasando moito coas series B. É unha peli mierder máis, tela que ver con esa onda de voume a divertir. Sí, os momentos tamén de flipar. Eu lembro que había unha escena que como que robaban o chip Uf, sí, A sí, escena das a cartas está que guapísima. casualmente digo, claro, que a veces por eso estas cousiñas un pouco forzadas, ¿no? Como son magos, vamos a ver a excusa, claro, casualmente o chip ten forma de carta, entón poden facer aí algo que está moi guai porque sí Chip que fan- doblable e pegable. Claro, Tipo claro, unha carta. claro. Entón, hombre, está guai que sí que fan eses movementos de manipulación, que ese rollo de ocultar as cartas para facelas aparecer, ou de cardistry, que é como se chama, digamos, os malabares coas cartas. Entón, bueno, eu como mago son pelis que disfrutas por ver eses detalles, eses guiños, non? Pero sí que é verdad que son un pouco forzados. Moi forzado. O que sí que me gustou, o sea, non me gustou porque me parece de mierda, pero me fixo moita gracia e vos lo vou a desvelar agora e é Morgan Freeman, que era o malo da anterior película. Resulta que durante todo o momento foi colega do pai do que estaba afligido pola situación, ¿no? Entón, no momento dado revelas e di, no, eu sempre fui un colega de teu pai, o que pasa é que non che querixen decir nada porque estabas tan obcecado con vengarte. Fingíamos que tiñamos un Fingíamos. pique, non sei Tal, canto. decir, desvelalo e tal, pero despois cando te vin con moitas ganas de venganza, dixen, bueno, vou te deixar vengarte un poquito, Sí, que e logo xa marcharía do Séntalle carro. ben. Que si te aforro teo psicólogo. Aforro ¿no? che psicólogo, exacto. A min o do que contades da escena das cartas eu é das que máis me lembro da peli. A min gustoume, pero teríame gustado máis se durara, non sei, 17 minutos menos, igual. Sí, porque, sí. porque se fai larga, porque chega un momento xa pasa a carta a un, pasa a carta a outro, non sei que tal, Pisa a carta, tal, non levanta sei a que, carta. pisa, tal, esquiva un tío, non sei que, diste, buah, que guai, xa están na porta, que di que os ves que xa están na porta, e colles, e non, outra vez, no, espera, peña, Volvo para atrás. outro efecto para aquí, Sí. para atrás, e diste, bueno, agora sí que sí, pois tampouco, así, eu Fal- chego un rato e dixen, a peli que vai ser desto, todo o tempo, Faltaba ya aparecer Gambito dos X-Men, cargar a cara. Bueno, era prácticamente. Uso, tío, era primeira cando lle vexo aí lanzando que eso se fai. Hai peña que corta zanahorias con cartas, tirando cartas, fan así, fan concursos de potencia, de distancia, non sei que, e dis, bueno, ahora que me metas aquí eso, a escena Gambito aí utilizando de proxectiles as cartas. Faltaballe mítico un vello de xogar o tute que dixera carta a la mesa presa, para que pararan unha puta Unha escena de Ao adestramento. final No, xa no, de... Más potencia en las cartas, por favor. Bueno, ya terceira, Pois Fer. a terceira vai no mesmo espírito o que ten que a terceira é un pouco revival, non? A terceira é como 10 ou 11 anos, estrenase 10 ou 11 anos despois da segunda, que de feito é do ano pasado, non? Sí, sí. A terceira. Eso, que xa pasaron unha pila de tempo, sorprendíme cando vin que había unha terceira con tanto tempo. E de feito, ese é un tempo que tamén pasou dentro da historia, non? Como que os xinetes están esquecidos e hai como imitadores, non? Que siguen un pouco a súa estela. E hai en concreto uns imitadores, bueno, porque hai unha especie de asociación De imitadores. no, hai unha asociación secreta, unha sociedade secreta de magos nestas pelis que é o Ollo. Sí. Que, entón, hai en concreto un grupo de 3 magos
que o ollo se fixa neles, entón decide como volver a chamar os xinetes unha vez máis, pero incluindo a estes 3 novos, non? Para, neste caso, para facer un golpe contra unha empresa de diamantes, de minería de diamantes, non? Bueno, O sea, é máis do mesmo. a conclusión desta trilogía é que os magos son comunistas. Xusticeiros, sí, unha cousa así, non? Sí, porque na primeira atacan a un banco, na segunda atacan a un chip de casinos, na terceira pues van a por diamantes de sangre. Teño que dicir que como copian ata certo punto un dos trucos da segunda, de meter a xente nun sitio que pensa que o están desplazando, pero non. Copiase ese truco. E despois gústame porque a diferencia da primeira, que é da que máis me lembro eu, os xiros de guión que ten sí que me parece que están ben metidos. Eu fun vela cunha amiga que viu o final da peli enseguida, pero eu para nada, para min pillou o final bueno, a verdade é que que estuvo ben, está divertida, é máis do mesmo, pero se vos gustaron as dúas primeiras, Sí. está recomendable. O único que non me gustou desta é que hai un momento en que teñen que facer unha distracción. Hai esta empresa de diamantes patrocina un equipo de Fórmula 1. É un momento que están no circuito en Abu Dhabi de Fórmula 1 e deciden que van a... O coche, non? Sí, que van a presentar o coche. Entón, como para provocar un pouco de escándalo e distraer a xente e poder facer un dos trucos, fan que pois se meta no coche o arranque e vaya conducindo pola calle. E diste, pero vamos a ver, que teñen exposto o coche a tope de gasolina, Claro. aí, e despois que arrancar un Fórmula 1 non é como chegar A ver, nestas sempre hai moitas cousas Claro. moi convenientes. que Sempre. chegas aí como se fora que era un Renault Clio, sabes? Que chega aí Co- con coche chove, Cos modernos hai un botón, non, este é automático, xa. Sí, total. póngalo en H, diu, Póngalo en como nos Simpsons. Sí que hai algo que a mí me parece moi curioso destas películas que, que Hollywood ten unha capacidade para facer parecer cool as cousas que de entrada non o son, non vou tirar pedras no meu tellado, pero que Hollywood ao final, comentado con Paco, que ti ves nas series, sobre todo nas series, tamén nas películas, porque en Estados Unidos a maxia creo que é como a segunda afición de popularidade, o sea, unha cousa así, hai moita Está xente. Warhammer e Magic. Pois ese rollo, entón sí que en xeral como que se retrata a maxia como algo moi de frikis pringaos. De feito se pensa pois en Big Bang Theory, está o que mago que sempre o poñen como algo moi triste, moi lamentable, moi tal. En Modern Family o pai tamén. É verdade, sí. Hai moitas series, en cambio aquí de pronto danlle a volta a tortilla e como levades toda a vida dicindo que isto é de persoa eso lamentable e triste, que bueno, igual representa a maioría, pero tamén é un pouco de como condicionar a moita visión da maxia, e agora ao contrario, ¿no? Agora que algo de eso, de peli de espías, e dis, bueno, curioso, ¿no? Estou acordado que Barney Stinson de Como Sí. conocemos tamén era moi aficionado a maxia, Sí. que utilizaba para... Sí, facía na serie, ademais ele eso, creo que é o presidente, creo que sigue sendo o presidente do Castillo Máxico de Hollywood, que é como a meca da maxia a nivel mundial. En serio? Sí. O ollo na vida real. Efectivamente, pues sí, aparte ele é patrocinador, había un espectáculo de dous magos, Eler Guimaraes e Derek Delgado, que era así como con pretensión así bastante artística, e el foi o produtor do espectáculo. Eu tiño unha anécdota familiar sobre este patriotismo, non sei se debería contala ou non. Pensé que dicías sobre el del Patrick Harris. No, o rollo é que nunha boda familiar, alguén da familia pues, estaba aprendendo trucos de magia, entón iba ando a novio, en plan, ya novia, vamos facer un truco de magia, sacaba a baraxa, tal, e lle salía. Chuzabas un poquinho máis, volvía. Vamos facer o truco de magia que seguro que non me sale. Claro, evidentemente Tiña que cargar maná, ¿no? evidentemente peor. Entón, están os novios que lle podes preguntar e dice, e canto máis enchía, peor era. Claro. E máis volvía a intentar facer o mismo Vas truco. vendo, pero así podes ver as versións e comparar, ¿no? Como... Ao final de todo dixemos que sí, que era a carta que escolléramos para que non. Como diría, esta é a túa carta, esa é a carta de viños, por favor. Claro, pero eso é interesante porque a mí sempre unha das frases típicas que che din cando estás pola noite e dices, claro, pero te aprovechas que estamos borrachos, entón fas nos xogos, xa, pero que eu igual vou peor. Eso non se conta, tamén aí a destreza non vai igual. Nivel de dificultad. Claro, aí vamos compensando. Bueno, Paco, ti que peli nos traes? Bueno, eu traio, como sabedes que son o fan oficial de Christopher Nolan deste podcast, traio unha película que para min é como unha síntese de todo o que significa Christopher Nolan.
E o truco final de Prestige, unha película do ano 2006, acaba de facer 20 anos, protagonizada por Hugh Jackman e Christian Bale, que daquela estaban petando respectivamente como Lobezno e Batman do propio Christopher Nolan. Esta película é Batman contra Lobezno, sin poderes. Perdón unha cousa. Esta é anterior a é posterior a Batman, esta peli? Sí, Batman Begins é de 2005 e esta de 2006. É xusta a peli seguinte. Pois logo ainda pasan anos entre Batman Begins e o Cabaleiro Oscuro. O Cabaleiro Oscuro é de 2008, creo recordar. A última peli de Heath Ledger. Esa é de 2008, se non me equivoco, porque ele morreu ese ano ou ano seguinte. Bueno, pois esta peli digo que para min é como unha síntese de todo o que é Christopher Nolan, porque ten as dúas cousas que máis lle gustan nesta vida a ese director. Unha montaxe non cronolóxica, é dicir, os feitos que contan están desordenados, digamos, temporalmente, e pola outra, xiros de guión, sobre paradoxos, sobre xiros de guión constantes que chegas un momento que te chegas a perderte un pouco. Pois el tira deses dos recursos tan habituais nel e construiu esta película que basicamente narra o conflicto sostido no tempo. É un pouco, vos acordadevos dos duelistas de Ridley Scott? Pois isto é os duelistas pero con magos, porque son dous magos que desde que son novos ata que pasan uns cantos anos que se odian por unha movida que lles pasou, entón vanse facendo putadas mutuamente, vanse reencontrando ao longo do tempo e vanse pois fastidiando trucos un ao outro e ademais cada un está obsesionado con descubrir os grandes secretos detrás da maxia do outro, porque unha movida que sí que unha dúbida que me suscitou ver esta película ou unha cousa que me fixo reflexionar foi, claro, nós temos a idea de que igual podemos pensar desde fora casi nos magos como un gremio, unha asociación, xente que máis ou menos coñece os trucos profesionais, pero esta película dicho o contrario. Son como Schwarzenegger e Stallone. No, pero refiro, esta película dache a entender que cada mago ten como o seu repertorio privado, digamos, que o mellor pode pasarlle a outro mago cando morre, cando se retira ou que sexa, pero como que é o seu. Claro. E pode vendelo ou pode contalo, iso é así. Claro, é que esta peli está ambientada aos inicios do século XX, sí. Non? De feito aparece Tesla por aí e todo o rollo. E reflicte moi ben, claro, a maxia foi cambiando cos anos, reflicte moi ben o que era a maxia nesa época. A día de hoxe, a maxia, como dicías, pois é algo moi gremial e que ti, pois que ti antes eu xuntome con amigos nun congreso, é algo super aberto a aprender maxia. Bueno, temos aquí eso, todos os libros de maxia, está todo publicado, quer decir, e a día de hoxe incluso con internet, pois é facilísimo, non? Pero isto sí que había un secretismo que foi cambiando ao longo do século XX moi despaciño, porque anteriormente era todo, pero falo xa dos anos 60, 70 que isto se empeza a cambiar. Tamariz, de feito, facía os fascículos para aprender maxia e foi un pouco o que levantou a lebre a entender que era mellor que a xente aprendese maxia porque se crecía a afición. Pero nesa época, a min gustaba moito que esta película reflicte moi ben o contexto social que vivía maxia nese momento, que sí que había, claro, todo está ambientado no conflicto, como decías, de ese pique que tiveron, irse a fastidiar un a outro, pero sí que ese punto de intentar pillar o de, claro, este xogo e vou intentar atopar outro método para facelo, pero mellor, máis espectacular. Sí. Tamén, por exemplo, joder, que o que fai o personaje Christian Bale, de pronto Hugh Jackman estaba rayado porque era topara un método tecnolóxico para facer o teletransporte, pero realmente lo facía moito máis espectacular, pero el consideraba que o método era peor. El estaba obsesionado con que decía, como fai el? Porque fai mellor que a min, aínda que el se está comendo a merda, non enche os teatros. Eu sí, porque o fago moito máis espectacular, pero tiña ese orgullo de mago, non? Da parte interna que só le da maxia. E sí, reflicte tamén cando hai unha escena, non sei se os lembrades, que van a ver a un mago oriental que facía da peceira, sí, e que iba, sí, pues eso tamén era algo que nesa época era moi frecuente. De Fu Manchu, por exemplo, que é bastante coñecido, era argentino, chamábase David Bamber, pero como tiña así rasgos medio orientais. Pero aquí acabasme de pillar. Eu pensaba que Fu Manchu era unha especie de personaxe pulp, non sabía que era un señor. Sí, non, foi un mago moi famoso que era, pues eso, era argentino, pero nesa época, claro, a principios do século XX foi cando a sociedade occidental abriuse a descubrir pues, os mundos orientais, non? Os mundos exóticos da India, de China, de todo isto, estaba super de moda. Entón, igual que de pronto Albéniz empezaba a compoñer música inspirada nas sonoridades orientais, pois de pronto chegou este señor e dixo, pois vou facer maxia oriental, ou o que eu entendo, e a xente vai entender que é maxia oriental. E os tíos petábano, eso a día de hoxe sería inversión cultural, pero comer o chino, que ao final non é nada que comer os chinos. Sí, sí. A min desta peli gústame e repéleme ao mesmo tempo o momento truco do disparo. Hai un momento no que está, además debate, no, isto é moi peligroso porque como che salga un voluntario loco que meta un anillo ou algo, tal,
O truco é disparo, recibo disparo e non morro tal. Entón o que era? Un truco de máis da axudanta que guardaba a bala dentro da camisa e disparaba solo polvo. Que pasa? Que o mago rival metelle algo dentro da pistola, dispara e falle daño. E dices, vale, gústame a idea, pero é que o malo disfrazado era el mismo con un bigote de pega. Aquí posto, dice, vamos a ver que nivel de control... Pero aí o tema é que el non se fixa na cara a el cando lle dá, en plan, un voluntario tal, non sei que, non lle está mirando. Aí feito, tamén, cando lle vai disparar, creo que sí que se dá conta de que el, non? claro, aí tamén xoga un pouco a idea esta de prestidigitación, non? De dicir, en plan, a atención está centrada en outro sitio, neste caso na pistola que lle estás dando ao voluntario e non lle estás vendo a cara ao voluntario. Cando o truco estivo todo o tempo diante porque o voluntario era evidentemente Hugh Jackman. Sí, sí. Pero é verdade que os disfraces desta peli, que hai moito disfraz, son un pouco tróspidos. Eso sí que é verdade. Os disfraces ás veces... Sí. Bueno, entendo que para que ti como espectador pois vexas que ele disfrazado, ¿no? Pero salvo, claro, por eso os que se queren evidenciar que están disfrazados, porque despois non quero meter spoilers, pero hai un disfraz que parte do guión, do xiro de guión que hai despois, que ese o comes, ese non ves que é un personaxe disfrazado. Eu tamén te digo, eu vin vou confesar que me pillei esta película sin ver de quen era. Estaba todo o tempo vendo a película e digo, isto é como Batman, pero con magos. Ata sale Alfred. A ver, claro, chego ao xiro final. Decías os ingredientes de Nolan, está Michael Caine, está Hans Zimmer de compositor, quero decir. E chego ao truco final e digo, vale, esta mierda de truco final solo pode facer Christopher Nolan, títulos de crédito. Christopher Nolan. Ben, radiante, xa está. É moi de autor, sí. A mí unha cousa, a mí o que máis me gusta desta peli é o conflicto de personalidades entre os dous magos, porque temos por un lado o mago showman e por outro lado o mago, digamos, friki, no sentido de que hai o personaxe de Christopher Nolan é un mago que de Christian Bale. De Christian Bale, é un mago que ata certo punto desprecia o show business, non? Que o tipo, aí lo que lle interesa é o truco, a disciplina, como fai este, como fai outro, non? E outro sin deixar esa parte de lado, outro é máis consciente de que el é un showman, de que el ve un truco e pensa, vale, como adorno agora para que isto maraville a xente, non? E teñen un pouco, pareceme como dúas formas, non? De ver a maxia, as dúas lexítimas, non? En conflicto, ademais das cousas que lle pasan, pareceme tamén un punto de desencontro entre ambos, porque o do show business opina que outro é moi talentoso pero é un trapalleiro e eso ninguén vai pagar por velo, e outro opina que non ten talento e por eso necesita tanta para Fernández. Hai un detalle desta película que eu non sei moi ben o que ainda o que opino del, se quere facer moito spoiler. A película en todo o tempo, a primeira parte do tempo podría ser unha película histórica, é dicir, bueno, pues puide ser realmente unha rivalidade entre todos os magos, pero hai un momento no que empeza a simpatizar, que non a mergullar de cheo, salvo momentos, ca ciencia ficción. Chegan a pasar cousas que ti daste conta que realmente, digamos, que son máxicas. Entón, é un momento esta película que é a parte que máis me gusta, na que me sinto como metido un pouquiño nun capítulo de historias da cripta ou algo así, dese tipo de series, de cómics e tal, porque hai un momento así moi pulp de que ves que me dá unha pouca de pena de que non se centre máis nese, de que non se diga directamente en plan, pues aquí vou entrar a saco ca parte de ciencia ficción e vai ser o que lle dé ao xiro a película. Pero para min, eu fíxate que, claro, eu vendo a Vina cando xa estaba empezando a facer maxia e tal, eu sinto que unha parte do que fai conectar coa película, que esa ambigüedade que diste, non? Porque non é nin claramente ciencia ficción, nin claramente ambientación histórica. Por exemplo, de feito, non sei, non lembro quen foi, pero é unha película que claramente ten asesoramento máxico, igual que o fixo con Interstellar, co tema científico. Esta película, eu penso que das que imos mencionar hoxe, é a que é máis fiel, quitando a parte máis fantasiosa, que hai evidentemente xa se vai por outros derroteiros, non podo facer esas cousas, pero todos os xogos que se ven son reais ou están replicados dun xeito moi fideligno a como se facían, reflite moi ben ese tema do secretismo e como perseguían coñecer os secretos, non sei, que reflite moi ben o que era maxia nesa época, bueno, incluso nesas partes máis ficticias tamén está o que podría percibir o público, non? De decir, bueno, realmente non era eso que estabas vendo, pero na túa cabeza pois era un pouco así, non? Hai un detalle sobre eso
que Michael Caine na película el define a si mesmo como enxeñeiro. Sí. Cando estaba ao principio da película que están preguntando pola súa profesión e tal, eu son enxeñeiro, eu deseño os trucos para o señor, creo que era a Gers ou algo así o nome do personaxe de Hugh Jackman. E é curioso, porque claro, el directamente está dicindo eu son un científico que diseño trucos de ilusionismo. Que é como un rollo así como moi profesionalizado e a vez moi técnico que en vez de romper a min foi aí que a película realmente me enganchou, porque en vez de romper o rollo de vale, pois xa che están explicando cal é o truco detrás da maxia, ao revés, como che dá a man de ven a acompañarme a ver como se fai entre bambalinas, parece aí dalle máis valor tamén, é como que entendes o que decía Steve, Fernando, de como el ten esa parte do que é moi de magos, quer decir, a veces somos moi frikis, decir, o espectador que sabe se a carta metes por aquí ou metes por ali xa, pero para min isto marca a diferencia porque tal, non? Entón ese punto bueno, friki pero friki artístico, non? Como podría ter un músico que sabe que esta tensión é mellor así, entón para min é das pelis que a min gustame moito porque é das que mellor deixan tamén a maxia. Eu penso que Nolan evidentemente para os gustos as cores é un director polémico, que hai xente que di que director de blockbuster vestido de cine de autor, hai xente, a min personalmente gustame bastante, pero eu sinto, pasoume tamén con Interstellar que hai un respeto e un cariño pola temática pola que versa, non? Igual que decíamos antes en Ahora me ves, é como, bueno, pois como son magos, pois que fagan o que sexa. Aquí é como, vou intentar de verdade entender o contexto que hai detrás desta disciplina para darlle valor e sacarlle brillo, non? Coa súa fantasía, co que queiras, pero eu penso que é unha película que deixa a maxia en moi bo lugar e logo que ao revés, non? Que utiliza moi ben os ingredientes que colle da maxia, co conflito entre os dous personaxes, o tema do segredo, o tema do prestixio, o tema do non sei que, e consigue xogalos moi ben como elementos cinematográficos, sobre todo de guión, non? Claro, porque na película, cando falan do Prestige, a que se está referindo exactamente? Porque el falaba, por exemplo, no truco este no que quedaba entre bambalinas e salía outra persoa cando ten, digamos, cando fai o truco de transportarse, el fala como que uno recibe os aplausos do público, a ninguén importa o que tal, importa o prestigio. O prestigio supónse que é a persoa que se ve ao final ou que é ese termo? Bueno, aí, a ver, eso sí que un pouco licencia poética a que toman aí, digamos, non é algo que eu sinta que está baseado en un pensamento máxico en concreto, pero lembro o que comentaban un pouco ali como eso, cando algo desaparece, non? Fai o desaparecer o paxaro, e o prestixio é como eso que estás ainda agardando, xa está o clímax, non? E está o momento de revelación final, non? Eso, bueno, se puidésemos comparar sería que un xogo de maxia. Un xogo de maxia é vas en tres partes. Unha situación inicial, a moneda está na man, unha situación final, a moneda non está na man, e un momento máxico que conecta ambos sen unha relación causal, non? Que é fago, chasqueo os dedos ou o que sexa, non? Froto cun lápiz e se desvanece na punta dos dedos, non? Entón, eso, basicamente, é que un xogo de maxia. Digamos que o prestixio sería esa parte final, non? A corroboración que te fai comprobar efectivamente. Se eu che digo eso, mira, poño a moneda na man e a moneda desaparece. Bueno, pues estou esperando a que abras a man, non? Entón, pero, bueno, é un pouco así collido con pinzas. Perdón, iba a decir, esta na que explican que pombas e coellos son os bichos que debes usar porque cando quedan en escuridade quedan quietiños. Sí, non che van liar pardísima roéndoche os aparatos. Non me acordo que expliquen na peli. Non, creo que non é nesta, non? Pois se non é nesta, é na de Último Gran Mago ou no Ilusionista. Nunha desas. Eu quería comentar desta, bueno, falábamos antes do Prestige, porque esta peli en inglés chamase The Prestige, en español traduciuse al truco final. Porque pasaron un evento extraño por aquí. Pregúntame se ten que ver con o naufraxio do buque Prestige. Salen unos pequeños hilitos, regueros solidificados con aspecto de plastilina en estiramiento vertical. Pregúntame se ten que ver, pero bueno, ainda así, porque claro, é un pouquiño posterior. Sí. De 4 anos despois. 4 anos, sí. Ainda así, ese... Vamos ver unha peli dun barco que desaparece. Ainda así, ese prestixio, como o que comentabades vos, non se refire ao prestixio de algo prestixioso, non? Refírese a como un concepto dentro da maxia. Me sorprendeu. Sí, non sei se na maxia americano ou inglés igual manexa algún concepto que podía ter que ver. A min non me suena. Non está no vosso vocabulario. Non é algo que, por eso digo, igual que outras cousas, chico, sí, mira, isto facían así, isto vende tal, o da bala, por exemplo, un xogo que se facía moito, tal, isto do prestixio, bueno, penso que é máis unha licencia poética que se toma Nolan a hora de dar ese, porque o discurso inicial do Michael Caine non é como moi intenso, moi tal, o momento do paxaro e ao final aparece de volta ao paxaro, non? Bueno, sinto que é máis licencia poética que outra cousa, pero bueno, que está
está moi ben levado, a min gustame moito como plantexan. O detalle eu sentime moi orgulloso porque cando estaba vendo a película estaba vendo con a miña parella e no truco da bala dixo inmediatamente, bueno, a bala estivo todo o tempo na man del e ela, diste, non? O que? Sí, seguro. E el di, podes explicar como se fai? A bala está todo o tempo aquí, en realidade. No, que curioso, se me permitías tamén hai dúas cousas que para min reflicten moi guai esta película. Unha é a relación entre a maxia e a tecnoloxía, que isto nesa época era moi importante porque era a época dos grandes descubrimentos tecnolóxicos. O que descubría, claro, cando estaba na Expo Internacional de París, se presentaba a bombilla e o mago era o primeiro que iba aí porque de pronto apagaba todas as luces do teatro, facía así e se encendían todas as velas, e a xente non tiña nin idea, non? Entón, eso tamén o reflicte moi ben. E a outra pois olvideime, así que solo vai ser unha. Non é Asimov que di que toda a tecnoloxía é suficientemente avanzada e indistinguible da maxia. Pouco xogan esa idea. Iba a decir que desta época se dá o efecto curioso de pelis e melgas, porque no ano 2006 e 2007 temos o Truco Final, o Ilusionista e o Último Gran Mago, todas de corrido. Sí, eu o Último Gran Mago non a coñezo, pero eu sí que vin el Ilusionista, que neste caso é de Edward Norton, outros actores moi de moda daquela, e que ademais non só é da mesma temática e saíu ao mesmo tempo, tamén está ambientada no mesmo período histórico que sí, un poquinho antes quizáis, pero sí, pero por aí, sí. Que estou lendo aquí 1889 o de prestixio penso que debe de ser 1899, dino un momento tive unha entrevista claro. con Tesla ou non sei que de febreiro de 1899. Bueno, sí, pois a mesma época. Sí. En esta película pois trata dun fillo de creo que un carpinteiro ou algo así, creo que reloxeiro. Pode ser? Igual me estou confundindo, mira, pero... que Alberto, déxame mirar creo que te estás confundindo con Rei de Reyes, pero bueno. no, pero non, bueno, ahora en calquera caso dun artesán, sí. Non que se empeza a interesar pola maxia, bueno, pois fórmase en maxia, e eso dalle acceso pois a actuar para cortesáns e para, digamos, como forma de medrar socialmente. Cando era novo, namorou este rapaz dunha persoa dunha clase social superior, e despois, máis de maior, cando foi mago e accedeu a esos círculos, volves a topar con ela. E teñen un pouco este tipo de historias de amor de cinematográficas de como se lle dio, Dama e el vagabundo, un pouco, non? De ese rollo. Titanic, non? Hai ese... E terá tamén rivalidade, non? O que sería o matrimonio, digamos, o bo matrimonio que ela ten concertado cun nobre, de feito penso que é un príncipe herdeiro ou neste caso do Imperio Austrohúngaro. Entón aí entra en conflito o home poderoso que lle ofrece un matrimonio fronte o, bueno, pois a persoa da pé pola que priman os teño que dicir que ¿no? si tiñen prometido herdeiro do Imperio Austrohúngaro, iso non tiña moito futuro, así que mellor foi para ben o tema. A mellor che fan o truco de maxia da pistola, pero cargada, sabes? Esta peli ten un momento que a min recordame un pouco a historia esta do Corazón Acusador de Edgar Allan Poe. Digo, porque non creo que sexa spoiler, vina fai tempo, pero eu creo que isto pasa a metade da peli. A metade da película hai un momento no que ese interese amoroso morre. Pero él traena de volta a vida nos seus espectáculos de ilusionismo, como entón isto fai que a rivalidade co outro non morra e de feito trata de perseguilo por nigromancia, non? Porque é algo tan... E o tipo, recordo unha escena que ele é forzado a dicir ao principio dos espectáculos isto que vades a ver é unha ilusión, eu non son un nigromante, non estou falando cos mortos. Dito isto, aquí está esta morta que vos vai contar como morreu, non? Entón, claro, a tipa comenta sen dar nomes por que morreu, quen asasinou, non? É un pouco como que para poñer nervioso o un pouco como... Bueno, o Corazón Acusador, ou un pouco se cadra Hamlet, non? A escena esta dos cómicos, non? Que representan como se asasinou, non? O pai de Hamlet e todo isto. Recordoume un pouco a ese tipo de cousas, non? Sí.
Bueno, non digo máis para non desvelar, pero bueno, eu recordo, a min esta peli a verdade é que me gustara moito, moito menos espectacular e moito máis sentimental, creo que El truco final, pero para mí é unha peli moi recomendable. Dá un pouco de rabia non poder tela revisitado antes deste podcast, pero eu creo que está resumindo bastante ben. Sí. Sí, de feito, así como de feito creo que tes razón, que era carpinteiro porque facía o amuleto este aí de madeira. Viñame o tema de reloxeiro porque, así como curiosidade, a figura de Eisenheim, creo que se chamaba así, o mago, está inspirada, non é directo, pero hai bastante inspiración de feito teño por aquí, en Robert Houdin, que era aquí este libro que conta a súa vida, que é o que se chamou O primeiro gran mago, que de feito, así como dato curioso, foi ao que Houdini, de Robert Houdin, foi ao que Houdini lle roubou o nome. Houdini chamábase Eric Weiss, entón colleulle o apelido, digamos, italianizouno. Este home chamouselle o primeiro gran mago, porque foi o primeiro de pasar de facer maxia nas rúas a facer esta maxia nos teatros, non, da burguesía da época, das clases altas, e de feito vense xogos que eran como dos seus clásicos, un é o do laranxo este que brota e que aparecía o pañuelo, eso era, por eso pensaba de reloxeiro, porque Robert Houdin o seu pai era reloxeiro, el facía autómatas. Entón, este xogo do laranxo, que aí se ve como con efectos especiais e tal, a xente alucinaba na época, pero era un autómata como este que temos aquí, pois unha especie de robot onde iba brotando, saían as ramiñas, saían as laranxas e dentro aparecía o anel da espectadora, e tamén reflicte outra cousa que se levaba moito no século XIX, que as fantasmagorías. Este libro de Ramón Mairata, que eran achega a cámara, aquí para que vexades aí, que, bueno, este é un libro que fala desta época precisamente da maxia, e fala maxia, terror, mito e ciencia, non fala da maxia desde esta perspectiva. Por eso cando falaba antes de como a maxia foi cambiando ao largo da historia, nesta época non era tanto o ilusionismo, entrelazábase moito con outras cousas, e de pronto estaban os que facían os escapismos, non, este rollo da bala, había ese punto do mago como un superhéroe, non, da época, pero tamén estaba esta conexión co mundo do paranormal, os espiritismos, non, que esta época reflicte moi ben tanto a parte está moi ben porque reflicte tanto a parte de truco, do que hai detrás, como realmente o que causaba na xente na época, que era unha fascinación como, o sea, que agora a inteligencia artificial era nese momento deste tema das fantasmagorías, non? Era algo que claro, conectaban co máis alá, co mundo dos mortos, e a película o reflite moi ben, porque decías ti, a verdad que máis sentimental, menos así película de Nolan de guión, pero sí, a mí lembrome que me gustoume moito, unha peliculón. Bueno, dito isto, creo que o robot de Emilio ten unha mensaxe para todos vós. Mensaxe máxica. Hostia, mensaxe máxica do robot de Emilio. Robot de Emilio. Recorda que o noso podcast está disponible en YouTube, iVoox e Spotify. Nesta última agora tamén subimos vídeo. E se queres máis parvadas sobre cine, sempre nos podes seguir nas nosas redes sociais. Búscanos por @cnegranostromo en Instagram e Twitter. Twitter agora chamase Xe. Sí, bueno, eu ainda lle digo Simago o Carrefour, así que imagina. Benvidos de volta á Caixa Negra da Nostromo. Estamos no noso especial de maxia no cine no Museo da Maxia de Galicia e en claro homenaxe á nosa infancia, en claro homenaxe a cando a Televisión de Galicia non daba noxo vela, temos ante nós un espectáculo imitando as mans de truco. Vamos a ter un espectáculo en directo que cando vexades non é en directo porque está grabado, pero nós vamos ver como se fai. Falso directo. Un falso directo. Pois moi ben, vamos facer entón algo me suxeitas aquí, Paco, sí, ben, para ver que non hai nin trampa nin cartón. Preciso aquí as mans porque vamos a facer unha pequena homenaxe ao cine, vale? Ao cine, como comentábamos que a maxia do cine, xa que o cine naceu da maxia, pois teño aquí esta baralla con a que vamos a facer un xoguiño homenaxe a Melías, principalmente. Entón, Fuco, xa que te teño aquí, vasme dicir unha carta da baralla que te queiras. Están aquí todas ordenadas. O as de corazóns. O as de corazóns, perfecto. Pues mira, vamos a coller, aí está. O as de corazóns, aquí o temos, que se xa ben bueno vamos a cámara, sí, vese ben aí? Feito. Sí? Uno deixar aquí, sobresaindo. Esta é a carta
escollida por Foucault. Estamos, bueno, confiamos que non hai compincheo, nin compadreo, nin nada. E teño aquí esta baralla que, como decía, unha homenaxe ao cine. Sabedes que o cine comezou así con estes fotogramas, verdad? Bueno, isto é aquí moi máis simplificado, pero temos aí a un maguiño que se vai movendo. Entón, vou me poñer así, a ver, para que vexan a cámara, e vamos a ver en que consiste esta película que ten aquí preparado o pequeniño Meliés, aquí para nós, donde el, mira, vaise así, métese dentro do seu cañón, aí encende a mecha, métese para dentro, tira as cartas, lánzase de cabeza, colle unha, choca contra a parede, rebota, e nos mostra que a carta que escolleu non é outra que o as de corazóns. No, imposible. A carta de Foucault, sí señor, o homenaxe. O sea, imposible, pero estou no vendo en directo. Quero dicir, é a miña incredulidade que vende serie. Eu estaba mirando desde detrás, tampouco ves, quero dicir, o sea, maxia pura, podes gravar este truco en 360, que non hai maneira de pillar este home. Non hai maneira de pillar este home. Eu reto vos a que veñades ao Museo da Maxia a intentar acollelo, fai cousas brutais, fai cousas que te quedas ca boca aberta e é prácticamente unha actuación de tú a tú, porque éramos dous na sesión. Non sei se tes un máximo de asistentes pensado. Sí, temos afora a 16 por cuestións de seguridade e tamén de practicidade. Sí que logo cando veñen coles facemos aí máis grande, aí apartamos as mesas e poñemos aí todo o espectáculo, pero sí, para poder facelo cómodo e que teña o seu tempo para interactuar e demais. Veñen vos coles aquí, que guai. É que os rapaces deben flipar, claro. Sí, gustalles moito, para os profes tamén sempre unha actividade así diferente e tal. Ahora estamos aí intentando a ver se tamén, en lugar de vir os coles, se vamos nós aos coles e facer espectáculos. Así que, se eres dono dun colexio, se eres dono, que sabes que o Museo de Maxia, o accionista principal dun colexio, o programador, xefe de estudios, facemos, estamos ahora querendo facer aí shows de maxia matemáticas, de maxia, un de maxia de Galicia para o mellor Día das Letras Galegas, para os magos de aquí de Galicia. Son en xeral un bo público de maxia os nenos. Sí. A ver, é diferente, ao final é... Claro, nós temos ese punto racional. Os nenos, ao final, vanche dicir as cousas como son tamén. En parte, por eso son un mellor público, dache moi boa crítica. Pero logo cambia moito en función das idades. Hai un libro que está por aí moi interesante de maxia para nenos que fala de como vai cambiando, por exemplo, os rapaces de 3 a 5 anos, pois, claro, para eles a maxia é a vida en si mesma. Quero dicir que están descubrindo o mundo e, aparte, os adultos obligalle a que asuman que cousas máxicas son normais. Ti tes unha bolsa con maíz e metes nunha caixa blanca e se transforma en palomitas. Eso é a vida, non? Entón, claro, se eu agora che collo unha caixa e fago aparecer caramelos, pois será unha caixa de facer aparecer caramelos, non? Entón, como que tes que xogar con cousas que eles coñecen e que poden entender. Logo, os de 7 a 9 sí que xa a eles gustalle moito ir a pillar. Entón, aí está moi os hacker que lle chamamos, que é o xogo onde aparentes que te pillan e logo polles por outro lado, ou facer cousas así máis escatolóxicas, eso gustalles moito. E logo os de 9 a 12 tamén, como teráis xa van madurando, entón tes ese punto de conflicto racional, de entender como se fai. E logo, a mí os adolescentes son os que máis me gustan. Ou cando curraba de monitor en campamentos, porque siguen sendo nenos, aunque pensen que non, entón teñen esa inocencia dun neno, pero a capacidade xa dun adulto, non? Entón podes facer unha maxia máis adulta e eles a disfrutan moitísimo. Que guai. Joder, eu penso que a maxia é posible, aquí saber se os meus compañeiros me sigan nisto, é posible que houbera unha especie de boom da maxia cando nós éramos nenos, porque había o que mencionou antes aquí a corto director, o de Manda Truco, non? Na televisión de Galicia, e eu recordo que se vendía o Maxia Borrás, non? Sí. O típico xogo de maxia. Pero Maxia Borrás é un pouco transxeracional, porque outro día estiven aquí no concurso de disfraces dos rapaces do Antroido, no Capitol, e un dos premios que daban ali, o sea, había sorteo de xogos de mesa, en plan o trivial, movidas así, e un dos que había era o Maxia Borrás, que me chamou a atención porque pensei, ostra, pero ainda existe o Maxia Borrás. Tamén che digo que nós tuvemos, como se dixo antes, a influencia do Mago Antón. Por lo mellor temos a diferencia de ser lucense e ir ao San Froilán. Non, vamos ver ao Mago Antón. Eu creo que confluíron moitas cousas, porque estaba... Maxia Borrás, por suposto, que de feito foi o creo que, non sei que me comentaba, que foi o xoguete máis vendido varios anos cando saiu, o sea, que arrasou. Nos feito temos ali os nosos cofres dos segredos e das ilusións, que son os Maxia Borrás do museo, porque eu tiña un problema con Maxia Borrás, non sei se vos pasaba vos, pero que era os xogos ou eran moi malos
ou eran moi difíciles. Sí. No, había 3 ou 4 que se libraban que estaban nun punto intermedio. A min gustaba xogar, me regalaran un que non era Borrás, era dunha marca non registrada, A mí igual, que traía unha guillotina Sí. para que meteras O dedo, o dedo E o pitillo. unha zanahoria. Bueno, eu era máis. Bueno, eu era máis destroyer, metí un pitillo ali. Más adictivo. Entón, claro, a cuchilla facía como non vos estou desvelando nada super elaborada, verdad? Facía Sí. como unha L e despois volvía a salir e cortaba o de abaixo. De feito, este facía o mago Antón, pediulle a un artesán que, porque este había guillotina de cabeza grande, e el non coñecía, e pediulle a un artesán que lle replicase o mecanismo da guillotina de pulgar para facelo coa cabeza dunha persoa. Ostras. Sí, sí. Moito que confiar no artesán, Eu creo que tamén eso nesta época que comentaba antes, Eso vino, o do mago Antón vino. Eso da guillotina. Eso da guillotina yo de regalar cartos. Tamén yo vin o mago Antón. Uy, esa é a maxia que decíamos antes dos sobres. Pero díame, pai, no, ese que amigo seu, me vai andar dando 5.000 pesetas. Eso vino a Super Piñeiro, yo vin eu. Pois eu creo que tamén veo un pouco o que máis influiu en todo isto foi Juan Tamariz, que el saía, porque despois estes programas, claro, o primeiro, pero o pioneiro foi Juan Tamariz, entón na galega como que tamén de algún xeito imitar, por exemplo, esto das manos máxicas, había un mago desta xeración da de Camilo Vázquez que falamos antes de Tamariz, que era Joaquín Navajas, que facían Ten nomes de Kinky máis que de mago. Sí, a verdade que sí, bueno, e facía pois, nos programas de Juan Tamariz, de Magia Potaje e tal, facía uns pequenos insertos que eran solo as súas mans facendo maxia, non? Entón, penso que tamén houve ese boom a raíz de Tamariz, que tamén foi empezou a publicar uns fascículos que podías comprar nos quioscos, que era o máxico mundo de Juan Tamariz, era para aprender maxia, e toda unha xeración de magos que, pois eso, de esa época, comezaron, e lembran que os seus comezos foron con eso de Juan Tamariz, estaban os programas na tele, despois no 1, 2, 3 e todas estas cousas. Entón creo que como tivo tanto éxito, despois outras televisións pois comezaron tamén a coller esa inercia e imitalo, entón sí que penso que foi nesa época o boom da maxia, polo que falábamos antes, tamén foi cando se empezou a popularizar e a divulgar. Antes era imposible, ti querías aprender maxia, podías atopar un libro nunha librería que tiñan aí un exemplar, tal. Houve tamén nos 90 unha serie dun mago que desenmascaraba os trucos dos magos. É verdade. O mago enmascarado. O mago enmascarado, que además iba con unha máscara así de luitador. Sí. E era un programa chulísimo. Estaba moi guai, sí. Hubo unha polémica con además eso. con él en plan, además mis compañeros van a querer matarme porque revelo el truco de la palanca de no sé qué. É un pouco sí, ¿no? Un pouco. Bueno, sí, foi moi criticado, pero a realidade é que logo non se acabou a maxia, por eso, quer dicir que ao final home, sí, é un problema se faz, ao final os trucos que se explican son os claro, falábamos antes desto de Camilo Vázquez, ¿no? De decir, claro, que trucos se explicaban? Pois o que é televisivo para explicar tamén. Entón ten que ser algo ingenioso, pero tamén sinxelo de entender. Claro, un xogo que ten tan moitas capas e está moi ben construído, pois explicalo non é moi para a televisión. Entón, ao final, claro, cando ti aprendes maxia, aprendes a facer cousas pois xa máis fiadas fino. E logo aparece que incluso sabendo a xente, cando o faz ben... igual, se vas ao mago, vas ao mago. Que incluso a mí pasoume algunha vez. Eu lembro-me unha vez que bueno, cando eu estaba empezando, eu tiña un xogo con pañuelo que desaparecía, non sei canto, e, hostia, estudiara moito e traballara moito aí os xestos de psicología, e lembro-me que decían, pois, claro, pois eu vin a un mago que claro, pero que facía este xogo, pero facía un dedo de plástico, pero que estou mirando, eu facía con dedo de plástico, efectivamente. Pero claro, era, pois, oye, cuidar, ao final, sempre falamos que a maxia o importante é a psicoloxía, non é tanto o que eu fago, senón que o que ti percibes que eu fago. Entón, hai todas estas capas de cobertura que chamamos en maxia, que o que realmente, aparte a min é a parte vela e artística da maxia, que é o entender como podes crear esa ilusión na mente do espectador. Non é só o método, o truco, a trampa, senón que hai moitas outras cousas que fan que, bueno, pois, sobre todo aquí na maxia española, como os decía antes, que Arturo Dascanio foi o pai da maxia española, el desmenuzou todos eses construtos psicolóxicos que son os que permiten que o que el chamaba atmósfera máxica, que é cando todo sucede como se fose maxia de verdade, non entendes nada, o sea. Bueno, deberíamos volver ao cine porque lo de non darnos... Pero estou mirando, antes de ir con eso, estou mirando que, claro, ti liches algún cómic de Zatanna alguna vez? Porque un pouco... Ai, sí. Porque é un pouco unha superheroína de DC Comics. Ajá. Que é maga, pero é maga de maxia escénica. Sí. Ten superpoderes relacionadas ca maxia escénica. De feito, vai vestida
como con traxe moi que che evoca a Pero mago aí do hai unha espectáculo. panda que tamén está o tipo este que vai co yelmo de mago. Esos non os coñezo, eso coñezo. Sí, son da mesma panda. O tío Sí. do yelmo de color dourado Shazam e todos estos relacionados. Ponemos aí logo en pospo un debuxo de Zatanna. Bueno, vamos a meternos no cine, pasando de DC, que fai últimamente non molla que as películas, así que eu traio-vos, non sei se viste dese unha peli do ano tamén 2007 que é O último gran mago, protagonizada por Guy Pearce, como se pronuncia isto, e Catherine Zeta-Jones. E de que vai O último gran mago, diredes? Pois non estamos ante unha peli espectacular de grandes trucos de maxia, senón máis ben é unha peli biográfica que se centra na época de Houdini ofrecendo cartos para ver se alguén é capaz de contactar con máis alá ou demostrar da existencia de almas. Ten un gran defecto esta película para min, que é que en lugar de centrarse na epicidade das cousas que intentaron colar, pois de repente é un drama romántico rico pobre, Sí. random, que fai que desaproveite a idea, pero sí que pode servir para acercarte a este efecto de Houdini ofrecendo cartos para contactar coa súa nai morta e a historia que hai detrás real, que é moi bonita, non sei se a coñecedes. Na verdade que non. Eu non. Senón que non explico o noso mago. Sí, bueno, xa te digo, está bien hai anos, non a revisitei agora para o podcast, e creo que fala moito, que non lembro nada da película, creo que o peor que che pode pasar con unha película, non dis, se te lembras que era mala, polo menos, non? Pero sí, vamos, lembrose parte de contexto de que efectivamente Houdini, despois de toda, bueno, ainda cando estaba en activo, pois despois de que morrese a súa nai, como que el foi un trauma moi grande para él, e obsesionaba moito a idea de contactar con ela, e claro, era a época, pois como comentábamos antes, non? As fantasmagorías, os mediums, todo o espiritismo, entón el realmente, o pobre, iba ilusionado, iba a decir, a ver se consigo facer, pero claro, o tío non podía evitar intentar desentrañar as cousas, e decía, a ver, isto é unha patraña, e acabou facendo carreira, pois como dicías, eso, retando a xente a que poidesen facer unha experiencia espiritista real, demostrable. A historia bonita que deu cunha espiritista que casi o convence, o sea, a tía estudiou a vida do mago, porque cos datos públicos que había tal, pero cometeu un pequeno erro co que pillou Houdini, e é que non estudiou a súa nai, porque da súa nai non había datos. Mal feito. Entón, Houdini era migrante, súa nai na puta vida aprender inglés. Claro. É pulmón. Entón, verdad. cando está a comunicarse, dalle a información que ela sabía, Falan inglés. el chora, fallo paripé, dice, xa, isto está moi ben, casi macolas, pero é que miña mai nunca foi falante de inglés, entón non che podía transmitir esta información en Era de inglés. Hungría, claro. Esto, qué curioso, porque esto Pos bilingües é a hostia, porque eu diría, se me queren colar, chegan a un punto de casi colarme hasta que me estás dicindo que miña mai me estaba falando en castellano, cando non o fixo nunca nin para botarme a bronca. O día que miña mai me fala en castellano debe de estar pasando algo moi, moi grave. Esto dicía o miña nai, non sei se vos acordades dunha medium que saíra moito hai uns anos que se chamaban Germain, Sí. que era Sí, que era unha inglesa que só falaba inglés, que de feito como que tiña unha traducción simultánea cando estaba aí en Telecinco nestes programas. Sí, que visualmente. Eu acordo que era o comentario de miña nai de, bueno, pero esta, aínda que se comunica como un pai, quero dicir, Que lle vai dicir, claro. Que vai dicir, non? Falarlle en inglés ali. Where is the catedral? No, os ectoplasmas teñen aí interlingüismo. A inteligencia artificial chegou outro lado tamén para Chama a outro fantasma para que lle traduzca para falar ca medio. Sí que había outra peli, non a vin, pero sobre Houdini, nos anos, non sei, 50, 60, pero que esa sí que reflectía un pouco máis esa parte máis épica de feito aquí había este libro de, gustame moito que pon aquí de a Houdini, a making of America's first superhero. Vouche pedir que volva, Sí, que moses a cámara aí, otra vez, aí. pero que está guai este rollo de, claro, destes escapistas como que eran os primeiros superheróis, non? De feito, por exemplo, o tema do escapismo do Acuario que contamos antes, dice, eu cando empecé na maxia digo, da igual o que me paguen, eu non me meto na vida aí a facer unha cousa destas, pero tiña ese punto de que conectaba coa xente por era como a nivel simbólico, como a máxima expresión da liberdade, non? De liberarse das cadeas. E claro, na época de Houdini, que era un inmigrante que virou a Estados Unidos, a terra da liberdade, pois como que conectaba moito coa xente, e todos estes escapismos, este desafiar a morte, non? Tiña ese punto de conexión que bueno, que esta peli, pois como dis, lamentablemente non se centra tanto niso, pero
pero sí. É increíble a figura de Houdini como trascendeu o mundo da maxia, non? Quero dicir, seguramente o mago máis O Jesucristo dos magos. Sí, bueno, unha cousa así, supoño, porque que incluso é... Morreu por algún truco, non? Non, eso é un pouco lenda urbana, que é o que pensaríamos todos, pero, bueno, era un reto que el facía que Deixaba de respirar. claro. E un día o truco saliu mal. Era que el tiña aparte un culto ao corpo e ao físico, o sea, te comía moi ben, facía deporte, cuidábase moitísimo polo tema da resistencia física e tal. El decía que era capaz de soportar un puñetazo de calqueira persoa, do tío máis fornido, sen inmutarse. E o tío, pois, facía, non? Poñase así, poñase firme, preparábase, pegaban un hostiazo aí no peito, e o tío, vamos... O sea, que dixo nos collos non, no peito. claro. Pois tambaleaba así un pouco e aguantaba aí quieto. E resulta que unha vez entrando nun teatro, nunha función, achegouselle un... De feito, isto non sei se aparecía na película, ahora que mesmo así o flash, achegouselle un que, pois, fixolle eso, pero sen avisarlle antes. Entón, pegoulle un puñetazo e deulle, non sei se no bazo ou no fígado, reventoulle. Despois estaba no medio da actuación que cando estaba descansando entraban as cabareteiras o que fose do intermedio, estaba o tío que se derrumbaba no sofá sudando tal, e ao final da actuación pola noite estaba xa con fiebre tal e palmou pola noite. Pero un pouco decepcionante quizás con respecto a decir, non, moleu facendo aí un escapismo. No. Bueno, recordo un pouco o episodio de Homer, no que leva O que lle tiraba co cañón. bolas de cañón aí de... Señor Houdini, se sigue recibiendo puñetazos no estómago morirá. Es un pouco pero ata o punto de que a día de hoxe Houdini, alguén que non saiba de maxia, dice Houdini como sinónimo de alguén que probablemente é o mago máis famoso da historia. Incluso a canción que saiu hai un par de anos de quen era, de Dua Lipa, non? De Houdini, sí. e cousas así. Bueno, pero eu creo que nos podes falar dunha peli moito máis bonita, melancólica e dibuixada como se fora Tintín. Sí, está o Ilusionista tamén, non o Ilusionista de Edward Norton, pero con mesmo nome, que é unha película de 2010. É verdad que non coñecina por un amigo ventríloco, mago ventríloco, Jaime Figueroa, un crack. Hostia, hombre, non falamos de ventrílocos. Ventrílocos no cine, sí. Ventrílocos no cine, non sei se xa hai tantos. José Luis Moreno aí en Torrente 2. Pois vamos, eu recomendo vos moito este rapaz, se buscado máis Jaime Figueroa, está revolucionando o mundo da ventriloquía, facendo aí moi moderno, moi actual. Esta é unha película de... Eu non coñecino por él, como os digo, non coñecía, tampouco son un gran cinéfilo, gústame, pero non coñecía a figura de Jacques Tati, que se considera, decías antes, non? Si na lista de mellores directores... Estaba no 40 e pico. 40 e pico, a pesar de que só ten... Fixo 6 películas, tiño aquí apuntado. As vacacións do señor Hulot, que era seu tío, estrenouse subtitulada na galega o 9 de agosto de 2014. Mira. E pois ten outra que se chama Meu tío, que tamén vai do mismo. Eu creo que esa é a famosa de Meu tío, penso que é a máis coñecida dele. Pois sí, pois esta resulta que é unha película que un guión que Tati escribiu, pero non chegou a rodar, non? A parte era dedicado a súa filla, coa que tiña problemas persoais e non se falaban e tal. E resulta, pois, esa película que non se rodou, o personaxe, o protagonista, era precisamente este Mr. Hulot, non? Que era unha especie de Mr. Bean, non? Tiña así uns andares, unha comedia moi física, era unha forma moi peculiar de interactuar, de moverse. Eso, pois, quedou sen rodar. E no 2010, Sylvain Chomet, que foi discípulo de Tati, decidiu rodar esta película que, xa digo, a min costoume atopala, está en Amazon Prime, pero isto que solo está en Estados Unidos, tens que ter un VPN, está... Villas o DVD na FNAC, ou está complicado. A min sorprendeume porque busquei ao director, ao Silvia Chomet e é o tipo que fixo a única parte interesante de Joker foliada a Dios, que é a parte animada. Ostras, a parte animada fixo o tío este. Pois espera, porque aparte ten outra película que é dun ciclista que secuestra, que é de animación, que é unha animación moi particular, é verdad, pois non sabía que animación esta parte era del Mira. Pois sí, un tío, vamos, moi interesante, unha animación así clásica, non, con reminiscencias, comentamos antes, non, así do cómic así europeo e tal. E a película, o protagonista, pois é un ilusionista nesta época xa posterior a este momento de Houdini e todo isto, e reflicte moi ben a decadencia desa época dourada da maxia, non? Que vemos aquí nestes cadros, onde o maxia era o gran espectáculo que enchía os teatros, e de pronto empezan a chegar, pois eso, a música rock, que aparece aí pues, bueno, non se intúe a quen pode facer homenaxe, pero se ve así estes que tiraban polo chan aí co micro, todo o rollo, nunha época onde a xente empeza a desconectar diso. Entón este é un señor
Nova York, que leva toda a vida currando de mago, de ilusionista, e empeza a bueno, a sobrevivir. Ten ese punto que reflecte moi ben, aparece un ventríloco tamén, entón está ese punto un pouco do payaso triste, non? É moi nostálxica. Moi nostálxica, moi nostálxica. A verdade, a animación para mí é o mellor, é unha pasada, unha super expresiva, bonita. Ten ese punto de nostalgia dunha época maravillosa que xa queda atrás, e de pronto hai escenas bastante duras neste sentido, un ventríloco que está se despedindo na rúa. Está ao límite de estar pedindo cartos un nivel... Bueno, xa te digo, o ventríloco está, al principio está en xulo e de pronto está na rúa e de feito o payaso triste aquí aparece, hai un payaso que directamente unha escena onde está triste de trompeta, que está o tío aí querendo matar, bueno, en fin, hai escenas duras, pero que non as plantean desde unha crudeza, solo desde esa nostalgia inocente, e despois, pues, bueno, a trama vai de que coñece nunha viaxe a Escocia, pues hai unha nena que unha rapaza así adolescente que el empeza a facer trucos de maxia, pois ao mellor falle aparecer unhas monedas, non, para darlle unha propina, ou falle de pronto planchalle un non sei que e sácalle a camisa, como falle maxia pero como se fose real, e a nena o interpreta como que é real. Entón de pronto toda a película ela vaise con el, de pronto tío vaise de volta, aparecela con a maleta, vaise con el porque ela pensa que este home realmente pode facer maxia, pode facer todas as cousas que fai, non? Entón hai este tamén conflicto de por non desfacerlle esa ilusión, como que ele ao final vai malvivindo para poder darlle as cousas que ela lle pide, que a verdad que non sei, é extraño esta relación que se establece entre elas, é tierna, a veces desoladora, hai un punto, non sei, como que bueno, non sei, enternece moito, non? Dache pena ao pobre home que estás dicindo, pero a ver, home, a rapaza tamén, sí, hai ese conflicto entre, como este tema dos Reis Magos, non? Ese punto de deixar de querer, como que el non quere chegar a ese punto, e a verdad que eso é unha animación preciosísima, unha película moi diferente do que estamos habituados a ver na animación, a mí sorprendeu moito. Temos tamén aquí trasnos unha gran comedia. Bueno, maravillosa, increíble Bart Wonderstone de Steve Carell. Tamén está, sempre se me olvida o Buscemi, que esta non a coñecía para nada, verdade? Engadiu aquí el hoy á lista, pero sí, non bueno, a ver, é moi nicho, quero dicir, nós, claro, entre magos, pois a coñecemos. Bueno, pero Steve Carell, jova, é famoso, ¿no? Sí. Jim Carrey, Jim Carrey tamén, sí. Sí, a ver, é unha película moi que pasou así moi sen pena nin gloria, así desta típica formato de peli parodia, non? E claro, eu coñezo, todos os magos a coñecemos porque ao final pois entendo que seres fontaneiro e fan unha película de parodia dos fontaneiros, pois van a coñecer, non? Pero é destas películas que poso o tráiler e dis, teño que ver isto. Sí, no. Teño que ver isto. Aos que lle gusta o humor chorra, o sea, o humor absurdo, humor tonto, máis que absurdo, humor tonto. A ver, é a peli, se digo que é a peli que podíamos apadrinar a Caixa Negra da Nostromo ao lado de Boa Trip e similares. Sí. Sí, porque hai unha escena no tráiler que é o mago jefe morrendo, ¿no? En plan, dándollos tal vez e pasaré a mellor vida, non sei que, solta un discurso, tira unha bomba de fume e non está, están os dos que estaban mirando como morre e dicelle un ao outro, está debaixo da cabeza, deixa estar, que é o seu último truco. Deixa o pobre e ves a home meténdose, escondéndose aí detrás. Este nivel de humor. Sí, tengo un punto de, bueno, sí, hai outra escena que a mí que me encanta, o momento que lle di que cando están os dous protas de nenos, non? Que está aprendendo maxia e dixe, mira, poño o pano na man e desaparece. Hola, como fixeches? E di, a maxia ten que ver con o bonito non saber o segredo. É un dedo de plástico, Entón, así, toda unha tontuna. Para mí, o máis guai da peli é que é unha parodia a toda esta pompa de purpurina brilli das Vegas, non? Al final eles fan, de feito, claramente parodian a dous magos que son Siegfried and Roy, que eran uns que facían aparecer tigres e panteiras no escenario, que foron moi parodiados en moitas series e tal, e claramente o estilo, o pelo aí con la... Somos Sí, cando casan nas Vegas e aparecen os magos cos tigres, joder. Pois estes son, claro, como a Quita Mariz, non? Quer decir, son referencias que ali son a orde do día. Penn and Teller, que che comentaba antes, pois igual, tamén apareceron moitas series porque ali todo o mundo os coñece. Creo que este é o capítulo que acaba de batir récords con esto sale nos referencias aos Simpsons. Sí, non estaba na quiniela, pero sí que... Pero Penn and Teller que tamén, claro, que che quería preguntar, Las Vegas é unha especie de meca da maxia ou... Sí, é máis, claro, sobre todo do showmanship da maxia, non? Do show business, que digamos que ali é algo moi
realmente por momentos casposo. Cando chegou Copperfield revolucionou, por exemplo, moito a escena das Vegas, porque de pronto claro, unha maxía máis coidada, era máis como musical, non? De pronto as Vegas era ese rollo do mago con purpurina, cunha corbata de cartas, pero claro, ali, pues, como momento que hai de espectáculos e de todo, sí, unha meca a nivel dos espectáculos que se moven ali. Penn and Teller foron outros que tamén romperon por completo coa súa maxia aí bizarra de sketches de desvelar os xogos. Eu flipei cun dato que me deche, que non sei se saliu xa dito en podcast ou non, que é que teñen prohibido os magos xogar nos casinos. Sí, señor. Sí, por nas normativas está prohibido o acceso por motivos evidentes. Estades nalgúnha lista como os ludópatas ou algo? Non na lista, pero bueno, non sei moi ben como irá despois, como saben se eres mago ou non, pero digamos que en principio pues, mancha a túa historial de vida laboral. Van mirar se tes un cuello aí da chistera ou algo, en plan, por favor, su sombrero, caballero. Sería a leche de... Como souberon que era mago? Coa chistera. Había un chiste en Misfits que era un capítulo que rodaron en curta cando marchou o gracioso de Misfits, que era que el, como poder, conseguira sacar cousas, o sea, rollo mago, o pillaban nas Vegas facendo trampas, e o levaban por iso. Pero era rollo, nun momento dado, sacaba do seu cu movidas. Claro. Pois sí, ao final, bueno, sí, hai todo este mundo do espectáculo nas Vegas, e sí, nos casinos está prohibidísimo, porque de feito, claro, a maxia bebeu moito, bueno, hai unha peli que reflexa moito isto, que é Shade, Juego de Asesinos, que é un pouco o mundo dos taúres, non? Que son os tramposos das cartas. Claro, aí eses non iban aos casinos, eses xogaban nas partidas, aí no golpe, na película do golpe, hai unha escena mítica que están aí cambiando a baralla co pañuelo cando se vai a limpiar e non sei que. Había todo este submundo, non, das trampas de xogo nas partidas clandestinas, que tivo moito que ver coa maxia de preto, que vimos antes aquí, non a maxia de escenario. De feito teño aquí, mira, este libro, que é o experto na mesa de xogo de Ernest, que é un apodo, non se sabe quen era este señor, pero foi un tío que publicou aquí todas estas técnicas dos tramposos, dos taúres. M. Rajoy, Pois este resulta que estudiou uno Dai Vernon, que era un mago de Canadá, que vivía en Estados Unidos, que de feito aparece nesta película de Shade. Hai un personaxe que se chama Dai Vernon, chamalle o profesor, que era como chaman, realmente logo non ten nada que ver co personaxe, pero digamos que están como en clave, hai os nomes de varios magos taúres, non? Este tío pois recorreuse todo Estados Unidos para coñecer a eses taúres, que non era fácil coñecelos, ao final non se iban prodigando por aí. Ao mellor el enseñáballes unha técnica que ele inventara para que a cambio lle enseñasen outra, así foi adquirindo todo ese coñecemento para poder despois aplicalo á maxia de cerca. Converteuse nun referente que revolucionou, sobre todo eso foi o pai da maxia moderna, da maxia, sobre todo a maxia de mesa, na maxia de cerca, e chegou a ser coñecido como mago que incluso que engañou a Houdini. O Houdini puxo uns carteles que decía que se ofrecía $1000 da época un pastizal ao que conseguise engañalo. O tío, pois, que fixese un xogo 3 veces a Houdini e que Houdini non tivese nin idea de como facía. Pois este home, co seu coñecemento, foi capaz de facerlo ata 8 veces a Houdini sen que tivese nin idea de como facía. Facíalle, Houdini, mira para aí. Tens que mirar para aí. No, aparte Houdini dicen que era cabrón, Dicen que precisamente ninguén lle consigue engañar porque a mínima le bacha as manos a la carta. Pero a ver esto, tal. Sí. E bueno, pues está todo este... Bueno, tamén hai un pequeno desvío, pero por mencionar tamén este mundo das trampas de xogo, que esta peli que ten unha escena super guai, xa comentaba antes, a película é bastante floja, pero sale Stallone, Sylvester Stallone fai precisamente eso sempre a punto, o taúra aí o malo malísimo, e o Stallone que está aí coas súas cartas preparadas, e aparte ves os trebellos que levaban aquí para sacar as cartas das mangas e todo o rollo, está bastante ben reflexado, e a escena inicial está moi divertida, que están nunha partida clandestina, entra un tío da mafia, unha das mafias destas, e eso, levantad as mans, tal, non sei que, veña, levanta, e hai un que se queda así quieto, non levanta má. Levantad as mans, tal, e ao final o tío, vale, levanto, levanta as mans e ten unha carta escondida na man, non? Entón xa empezan a pegar tiros, bueno, termina o tío, e o seguinte unha escena onde aparecen as manos de Jason England, que é un taúr profesional que se dedica a facer exhibicións de trampas de xogo, e vas vendo como vai facendo as trampas para cambiar un póker por un non sei que, como cambian unha baralla por outra, como fai mezclas falsas, e todo eso hai algúns que son desde unha mesa de cristal, co cal ves por abaixo como vai facendo as trampas e todo o rollo. A verdad que solo por eso merece a pena a peli. Logo, bueno, é unha peli palomitera sen máis, pero moi guai. Tamén nos revelache algo que eu non sabía, é que Woody Allen era mago.
Efectivamente, sí, señor. Era Woody Allen, de feito, vamos, imagino que comentarás ahora así de algunhas pelis porque aparecen é como unha figura recurrente nas pelis de Woody Allen, o hipnotista, o mago, non? Porque el facía maxia, era aficionado a maxia, gustaballe moito, bueno, nunca se dedicou de xeito profesional, pero como era algo que lle gustaba moito, e que aparte tamén penso que conectaba, antes falamos desto da maxia como algo de frikis, non? Pues Woody Allen facendo de Woody Allen, algo que está moi sempre nas películas, entón facer el de mago aí cunha caixa cutre, non, de anticuada, pois pegáballe moito para os personaxes. Si, ten Scoop, que é unha peli protagonizada por Scarlett Johansson e Hugh Jackman, que tamén lle debe de molar o rollo das pelis de magos, sí, que se apuntou, e é unha peli, para min, a das máis frouxas que ten Woody Allen, sí, pero é moito dicir, que Woody Allen ten moita peli. Ten moita, é que claro, é da época na que estaba sacando unha peli por ano, sí, sí. Entón, esta peli non é do ano bon. Non é bo. Pero esta peli comparte protagonistas con el truco final e é do mesmo ano. Fixeron no descanso. Claro, estaban filmando, o mellor estaban filmando a vez, sabes, en plan, veña, a unha temos escenas de Prestige e ás 12 temos escenas de verdad, porque aparte salía Scarlett Johansson tamén no truco final, sabes? Sí, ademais esta peli é das que conto a premisa e dis, pois isto ten que ser divertido. E pois dis, pois tampouco executou tamén, porque a peli vai de que hai un tipo que foi asesinado, está sendo levado pola morte nunha barca veneciana hacia o final da morte. Entón o tipo está cabreado por como mataron, saltalle da barca e aparecese nun espectáculo de maxia a señora que están facendo espectáculo de maxia en plan, mira, dentro da caixa, sí. Dentro da caixa, mira, a mí mataronme, non me jodas, investiga eso. É como a rapaza que se lle aparece, estudiante de xornalismo, dice, vale, el lío ao mago para facer toda a investigación, introducirse na casa do asesino e tal. Despois se executa moi mal. Pero o inicio é distinto. A premisa está bastante guai. Sí. É que é eso. E además a morte está moi lograda. Sí, no, é unha escena super ao inicio atrápate por completo, logo sí, eu lembro máis da trama principal, ten momentos así de comedia, pero non é das brillantes de Woody Allen. Ten frases de Woody Allen, pero despois non. Eu vi na esquecina, a verdade, non vi naqueles anos, pero non me acordo de nada. E pois ten a Maldición do Escorpión de Jade, que sí que a recordo como máis divertida. Sí, eu tamén a recordo moito mellor, que do ano 2001, a Maldición do Escorpión de Jade. E claro, eu recordaba aquí que Woody Allen interpreta a un detective, pero non é exactamente é un detective de seguros. Sí. De seguros, cuidado, de ver que estás coa baixa e non estás de ver aí os fraudes de siniestro total, pero era un familiar o que chocou, non de. Entón vai de, bueno, eso, de Woody Allen é un investigador de seguros. Un día van os compañeiros de traballo da aseguradora a ver un espectáculo de maxia, dun hipnotista. Entón este home fai subir a Woody Allen ao escenario e hipnotízao, non? Pono aí a facer cousas. Total, que jijijaja, non sei que tal, como te hipnotizou, marcha. Pero despois, resulta que isto estaba en compló para revolver, como diría Tojeiro. Chamo por teléfono e porque el deixarlle como unha palabra que era como unha especie de trigger, que era Constantinopla, non? Entón, que decía Constantinopla quedaba a mercede do hipnotizador. E lle obliga a roubar nas casas que están aseguradas precisamente por esa compañía, ¿no? Entón, claro, Woody Allen é un investigador que logo ten que investigar quen roubou nesas casas, claro. que el mesmo, pero que non se acorda, ¿no? Entón é un pouco unha investigación super extraña. Eu pensaba que a palabra de seguridade era Filadelfia ou algo así, non Constantinopla. Era un chiste moi a palabra. Eu recordo a peli bastante divertida, o que pasa que como sempre nas pelis de Woody Allen esta relación sentimental de 2000 anos de idade que se levan ele a protagonista, pero así acabou ca súa filla. Pero bueno, sí, eso montou como que montou unha cetárea, non? Sí. O tipo Woody Allen facendo de Woody Allen, hasta neso. É verdad, eso fiel a sí mesmo. Bueno, temos un último produto a comentar que é a invención de Hugo. Non sei se a vistedes. Eu non a vi.
Eu vi hai anos tamén, lembrome un pouquiño. A ver se entre os recordos teus e meus damos feito algo. Sí, algo apañaremos. Porque é unha peli, a min sorprendeu, me vin a ficha hoxe antes do podcast. Resulta que está Martin Scorsese detrás da película. Sí. Temos a Ben Kingsley facendo de Ben Kingsley tamén, sempre facendo ese señor que che vale para calquer raza. Que papel racializado está facendo agora? Temos a Sacha Baron Cohen non facendo de Sacha Baron Cohen Ok. e un neno que non sei se fixo algunhas películas que é un tal Asha Butterfield que fai do chavalín. A peli é moi bonita, o sea, pues, eu creo que o que máis saliento desta película é que ten unha fotografía e un estilo moi chulo. Vale para ver con nenos, tamén é importante o asunto. E basicamente explora a relación do nacemento do cine co mundo da maxia, os autómatas, esos trucos que falábamos antes de usar trucos de cámara e de fondo, moi teatral, para que o cine os transforme en realidades. Ostra, Paco, pero dice o neno non sei se fixo nada máis. El niño que pijama de rayas, Sex Education, el juego de Ender. É o neno de Sex Education. O sea, quero dicir, fixo algunhas máis. Algunha máis fixo. O juego de Ender con Ben Kingsley tamén. Fixan uns amigos aquí. Claro. Cada vez que dicen a Ben Kingsley, necesito un neno. Dice, espera, teño un. Necesito alguén dunha raza. Que xa ten 28 anos o chaval, quero dicir. Pero sigue con cara de neno. Sí. Eternamente neno. E estaba facendo Sex Education con 20 e largos. Isto xa parece Los Serrano, tío. Como Tom Holland, ¿no? Tom Holland que ten aí cara de neno tamén, ten 30 anos, Tom Holland. Calquera dos hobbits, sigue sendo. Aí fixeron o pacto con ello único. Sí, pero lembro moi rollo así, peli moi Spielberg, ¿no? Moi así o tema dos ollos dun neno, non hai ilusión, non sei, ten ese punto. De feito, eu esta peli confunda con Super 8. Hostia, vaya confusión. Precisamente, a ver, esta peli non a vin, quero dicir, non é que confunda, pero no meu recordo, ás veces confundas precisamente, eu creo que por dúas pelis que son máis ou menos do tempo, coetáneas, con nenos, que con temática sobre o cine, claro. Con nenos e de rollo Spielberg, non? Porque a outra creo que de JJ Abrams, outra. Sí. O sea, outra de JJ Abrams, efectivamente. Desto do cine resulta moi interesante, no, que decides de utilizalo para acrecentar a sensación de fantasía da maxia, non? Porque hai que entender que cando se inventa o cine a xente non era tan consciente de estar vendo unha ficción como estamos vendo agora, non? Eles vían cousas. Bueno, hai un actor, non me acordo cal era, que quería facer as escenas de acción. Era Errol Flynn. Porque se lle decían, no, eso fixe nuevo. Claro, porque si non era como ser un fraude. Tom Cruise, tío, que en plan, tío, pero a mí dame igual que fagas esas escenas de acción e él sigas facendo como se fose importante. Tom Cruise porque está intentando morrer, que é a única forma na que pode sair da ciencioloxía. Agora non tanto, pero... O de Misión Imposible, que igual é peor que ciencioloxía. Porque hai xeracións moi anteriores a nós que claro, que teño ido testemunhas de cando chegou a televisión que se creían que o telediario estaba falando con eles. Sei que estar calado que está falando. A ver, pero de confusión de ficción e realidade, tío, o pavo que facía de Joffrey en Xogo de Tronos que tivo que deixar a actuación porque a peña escribía cartas amenazantes de vamos te matar, en plan. Bueno, pero eu creo que a día de hoxe tes que estar un pouco tolo para facer eso. E daquela era xente normal que reaccionaba a algo novo, non? Entón, sí, pero ao final sí que existiu unha illa de pederastas potentes que roubaba bebés. Non sei a que me diste. Eu non, porque me estou acordando da peli esta que critiquei do tío aquel que salvaba nenos de pederastas dicindo que en Estados Unidos hai unha trama, hai unha trama de xente que está secuestrando nenos para comelos e violalos, non sei que tal, por favor apoiad a miña película. 2 anos despois, pues mira, resulta que sí que había unha isla que secuestraban nenos e que facían movidas. De todas formas, rapaces, eu non sei se unha boa frase colofón deste programa é aquelo de cando vexades unha película e algo non vos teña moito sentido, acordadevos de Lucy Lawless en Los Simpsons, cando de lo hizo un mago, sí. Bueno, este capítulo creo que nos está quedando moi redondo, moi feito por un mago. Sí, igual era el plan de non estragalo máis. Non estragalo máis, non dar as gracias. Recordar que o Museo da Maxia de Galicia está na rúa... Plaza San Miguel dos Agros, número 5.
enfrente de San Martín Pinario. Sí, eu normalmente digo enfrente de San Martín Pinario. Máis fácil, sí. A ver, si sodes sair por Santiago, o Atlántico está aí Entre o diante. Atlántico e o Camalea. Exactamente, quero dicir, o máis fácil de atopar. Total. Bueno, pues moitas gracias por convidarnos aquí a facer este... Moitas gracias a vos. Espero que pasaras ben. Genial, A a ver, ver. nos aprendimos un montón de maxia, que isto... Sí, moito. ou non, ou simplemente disfrutamos de ver como unha carta cambiaba de sitio sin sentido. Tamén, sí. Eu mañá vou comprar unha baralla e vou estar facendo un gilipollas durante varias semanas intentando facelo e non me vai sair. Pero bueno, vou non intentar. Bueno, por algo hai que empezar. No próximo capítulo, en postproducción, fago un truco aí, sáleme mal, pero despois xa Fer arregla todo e Tendes que montar escola de maxia aquí agora tamén para... Temos, o sea que se queres aprender, aparte estamos con adultos sobre todo, que disfrutan máis que os nenos ainda, o sea que sí. Mira, aí o tes xa pa... Sí. Bueno, Pues grazas por escoitarnos e vémonos no seguinte no seguinte episodio. Chao. Adiós, rapaces.